Moi boas tardes. Bueno, realmente isto non me fai falta. Pola grabación, vale, sí, é que se está retransmitindo en directo. Bueno, de novo, boas tardes, graciñas por estar aquí na clausura deste ciclo de relatorios relacionados coa saúde, co estilo de vida e co deporte, organizado polas Concellerías de Benestar, está ali a Concelleira Victoria, e pola Concellería de Deportes. Eu non me levo ningún mérito porque todo fixo Javi, así que por eso o nome a él. Hoxe rematamos cun relatorio que non estaba previsto na programación inicial, pero que co desenvolvemento de todos, pois fíxose como necesario, pedíanolo moito, non? Porque é certo que nos anteriores sempre se falaba da alimentación como un dos pilares fundamentais dun bo estado físico e de saúde. E, bueno, pois ao final decidimos incluir como peche pois esa charla relacionada coa alimentación e como inflúe no noso estado de saúde. E temos a unha persoa aquí que, aínda que non é de Ares, está adoptado, que Alen Porto, dietista nutricionista cunha clínica, ten a súa clínica propia, nutríndonos, que ademais é deportista. Hai pouco rocioume con champán na entrega dos premios do BTT, que teño que pagar a tintorería. É verdad, non había champán, era cerveza, sí. Bueno, agora Javi vai facervos un pouquiño a introducción dos seus méritos e eu nada, que desfrutemos todos e ao final de que el solte toda o que ten que soltar, as preguntas que necesitedes, non sei se tamén permite interrupcións, entonces calqueira dúbida, xa sabemos a quen lle temos que preguntar. Deixevos con Javi. Vale. Grazas, Alma, por todo. Mira, vamos a ver, bueno, hoxe lle toca a Alen Porto. Alen Porto, como ben pon aí, é un dietista nutricionista, formouse na Universidade de Santiago de Compostela, en concreto en Lugo, ainda estábamos ahora a falar das súas andainas estudiando esta rama tan importante, non? Sobre todo hoxe en día, non? Falábamos tamén un pouco do tema de factores que a todos nos preocupan, como é o tema do sobrepeso, o tema asociado ao colesterol, todo o tema de se estamos comendo ben ou non. Bueno, Alen ten un currículum estupendo, estuve revisando un pouco todas as súas notas, unha persona que traballa co deporte de rendemento, con deportistas de elite, tamén ten a parte da súa clínica de traballo con o resto das persoas humanas como nós, e ademais diso traballa nun gimnasio, ten a súa clínica e está axudando un pouco a divulgar e a axudar a que nos formemos no eido da nutrición. Bueno, isto, como decía Alma, é a última destas charlas deste programa que retomaremos aló polo mes de outubro, unha vez pase xa todo o verán, e que xa falamos con el para acordar con el dúas charlas de nutrición. Buscaremos unha nutrición alén de un colectivo en concreto, poden ser persoas maiores, pode ser colectivo de mulleres, bueno, veremos de que, e intentaremos tamén facer algo activo con escolares do noso municipio a nivel, a ver se algún taller aí de bebidas saudables. Temos aí unha serie de ideas que por vir vos las vamos así a contar hoxe, así solo isto, pero que nos vai a animar a seguir en este camiño. Podedes cortar a charla cando que irades, non se vai a sentir para nada maltratado. Sin ningún problema. E se non, si que ao final desta charla que nos vai dar, vamos a falar todas un pouco, vale? Pois veña. Imos aló. Deixemos con Alen. Bueno, non sei se berra moito isto. Bueno, eu son Alen Porto, como xa dixeron, imos a falar de como comer con xeito, ter un pouco de sentido no que comemos, vale? Comer realmente algo que facemos todos varias veces ao día, por suerte ou por desgracia, polo tanto pode ser algo que nos axude a ter unha boa saúde ou pode ser algo que acabe coa saúde que temos, vale? Polo tanto, pois vamos a ver como seguir algunhas pautas para mellorar un pouco a nosa saúde. Tedes que entender de primeiras que sempre que alguén intenta vendervos algún método de como comer mellor, probablemente vos queiran ganar, vale? Realmente non hai unha maneira de comer ben, hai moitas. Pensade que se vos vades a China, a Taiwán, ao Polo Norte, a xente que hai ali vai a comer diferente. Pero eso non significa que coma peor ou mellor que vos. Quero dicir, vai a valer moito o que tenemos un arraigo cultural ou o lugar onde estemos. Polo tanto, temas como a dieta mediterránea pode ser algo moi interesante porque ten algunhas cualidades, un patrón común, vale?
que pode ser algo moi interesante, pero pensade que un turco ou un marroquí ou un italiano pois non vai a comer exactamente igual que unha persoa de Alicante, malia que vivan no Mediterráneo, vale? Polo tanto, abrindo un pouco a mente, non pensedes que hai unha maneira perfecta de facer as cousas, nin porque o poña nun libro, nin porque ninguén, eu ou outra persoa, os diga que ten que ser así, vale? Entón, o primeiro, para que comemos, vale? É unha cousa que moitas veces pois non pensamos. Temos que pensar os conceptos máis básicos, é dicir, ter unha idea de por que facemos as cousas, ter un pouco de xeito cando facemos as cousas. Comemos, en primeiro lugar, moita xente me di, para estar vivos, ¿no? Para non morrer necesitamos enerxía, obviamente. Vale. Isto ten varias partes. Por unha parte necesitamos enerxía para movernos, por outra necesitamos unha función plástica, é dicir, ladrillos que conforman o que somos, vale? E por outra, pois unha función reguladora para poder facer as funcións anteriores. Pero hai outra parte moi importante que moitas veces deixamos aparte, e isto pois leva a ter problemas, por exemplo, coa relación coa comida, que é a parte psicosocial. É dicir, se elexides unha pizza, unha hamburguesa, unha ración de raxo, por que o facedes? Porque apetece, porque gusta, porque queredes disfrutar. Vale, cando celebramos algo, aquí, en Galicia, especialmente, comida, unha boda, un bautizo, unha comunión, un enterro, un cumpleanos, un patrón, un fin de semana, comida. Vale, polo tanto, é unha parte importante. É algo que é ocasional, son celebracións, non é algo que debamos estender a todos os días, pero realmente non podemos deixar de socializar coa familia, cos amigos, co entorno, por medio da comida, porque é algo importante para a saúde mental. Vale? Entón, pasamos un pouco a unha definición importante que é comer non é mesmo que nutrirse. Vale, é algo que tiña que ter pensando cando puxen o nome da clínica, que nutríndonos, vale, pero realmente é diferente. Comer é algo educable, é algo que podemos cambiar, é algo que eleximos todos os días. Nutrirse, non. Nutrirse é algo que fai o corpo por medio de que lle dades, pero non é algo no que vos podades meter man. Polo tanto, o que temos que cambiar é a maneira de alimentarnos, vale? Dato importante. Entón, que nos aportan os alimentos? Así de primeiras a nivel de nutrientes. Pois temos tres grandes grupos, seguramente teredes escoitado moitas veces ou vades ver nunha etiqueta, por exemplo, vale? Vamos a ver sempre carbohidratos, proteínas e graxas. Significa que isto é todo o que hai? Pois non, realmente non. Vale, aquí temos un pouco de desglose de en que grupos de alimentos podemos atopar isto, logo podemos facer un pouquiño máis de fincapé se algún ten algunha dúda, vale? Pero temos que hai máis cousas nos alimentos. Os alimentos son matrices alimentarias. Isto quere decir que, aparte dos nutrientes que hai unha relación entre eles. Vale, seguramente teredes escoitado que non é o mesmo comer froita que zumo. Alguén sabe por qué? Correcto, se fala moito... Non é exactamente así, sí e non. Quero dicir, ao final, con cantas laranxas facedes un zumo? Algo... Depende da laranxa, non? Se é de Valencia igual unha chega, pero non é habitual. Entón, normalmente a xente me di 2, 3, 4, 5, digo, vaya zumo, non? Claro, o tema é, cando ti exprimes unha laranxa, o que estás facendo é romper a matriz alimentaria. A laranxa ou que sexa, non ten por que ser unha laranxa, vale? Pero é o típico zumo. Temos que unha laranxa é unha matriz alimentaria. Vamos a escenificalo así. Non quere decir que sexa exactamente así, pero temos azúcar, temos vitaminas, temos fibra. É un conxunto de relacións entre esos nutrientes. Cando rompemos esta matriz alimentaria, primeiro, o dixechedes vos, non eu, 2, 3, 4, 5, vale, non estamos a comer o azúcar de unha laranxa, estamos a comer o de 2, 3, vale, polo tanto, a cantidad de azúcar sube de maneira importante. Por outra parte, aquí temos fibra, pero aquí arrastramos pouca cantidad de fibra, e a fibra que temos está solta, vamos a decir, rompimos esa matriz. Polo tanto, como nos afecta a nivel do corpo? Vale, isto é algo que se hai algún diabético, non? Bueno, seguro que sí. Se non houbera, seguro que coñecedes algo máis de un, verdad? Hai que ter cuidado co tema dos hidratos de carbono, coa cantidad de azúcar. Por qué? Polas glucemias, verdad? Que vai a pasar cando tomamos o zumo? Pois que a diferencia de como actúa no noso corpo esos nutrientes é a seguinte. Unha laranxa, vale, sería algo máis parecido a isto. Vale, eu, cando falo con nenos, yo explico cunha portería pelotas. Se teño 10 pelotas e tiro sen porteiro, meto 10 goles, verdad? O marcador sube rápido, pero non podo volver a tirar. Por lo tanto, o marcador baixa rápido se quito esos balóns. O que tería sería isto. Tiro todos os balóns de golpe, a glucemia sube de vez, sube a 10, vale? E baixa de golpe. Cal é o problema cando baixa? Se non somos un diabético que teña un bajón de azúcar. Un diabético tería un problema. Nós vamos a ter ese problema de maneira normal.
Pois non vamos a ter ese problema, porque, por sorte, temos un corpo que pode compensar isto. Non vamos a ter ese problema, vamos a ter outro, vamos a ter fame. Vale, algún tivo algunha vez, seguro que sí, se os digo, este tipo de fame de me apetecen unhas galletas, algo crujiente, e como unha mazá, pero sigo querendo as galletas, non se pasa, a media mañá, a media tarde, cando estou aburrido, sen nada que facer. Bueno, a veces chaman fame emocional. Non é exactamente o mismo, vale? Eu teña escoitado moitas veces, en clase, fora, na rúa, que hai fame que é real e fame que non é real. Vale, bueno, podedes ler en moitos sitios, pero a realidade é, se eu teño fame, que me vai a decir a mí que non é de verdade, vale? Entón, o tema é, toda fame pode ser real, ou a diferencia está na motivación desa fame, vale? Pode ser unha motivación por necesidade, porque o teu corpo necesita comer, vale? Se levo 16 horas sen comer, teño fame porque necesito enerxía. Se levo 2 horas sen comer, sentado delante dun ordenador, pensades que gastei moita enerxía da que comín no desayuno, por exemplo? Non, vale, non é que este mal facer unha media mañá, pero hai que facela con pouco de xeito, porque o problema é que se o facemos tal que así, ou o desayuno típico, colacao con choco crispis, encima un zumo de laranxa, o sea, a glucemia sube, non aquí, sube aquí, pero que logo cae dende aquí arriba, canto máis arriba subes, máis forte caes, non? O problema, a fame que vamos a ter despois, é como manexala, vale? Polo tanto, neste caso a froita sería algo, pois como ter esos 10 balóns, pero temos un porteiro, a fibra é ese porteiro. O que temos é que en lugar de 10 goles, metemos 5, o marcador sube pouco a pouco. E tamén baixa pouco a pouco, non seguimos tirando as pelotas que non entraron, cada vez vamos a meter menos goles, ata que non haya máis. Polo tanto, a curva sería algo máis parecido a isto. Bueno, non é exactamente esa a curva de glucemia dunha froita, pero para que teñades esa idea, a froita inteira sempre vai a ser mellor ou prácticamente sempre. A única excepción estaría na actividade física. Se vamos a ir a entrenar, vamos a ir a xogar a fútbol, a remar, ao que queirades, a correr, o ideal antes de facer deporte sería isto, non isto. Vale, sería durante ou antes do deporte. No resto dos casos, o ideal sería a froita inteira. Ten outra parte importante, é moito máis saciante. Cando masticades? Hai algún por aquí que o sabe xa, seguro. É de sentido común, cando masticades? O comer. Non somos rumiantes, verdad? Polo tanto, masticamos cando comemos. É un estímulo. Cando ti masticas, estás dando unha señal ao teu corpo de que estás comendo. É importante, vale? Polo tanto, claro, canto masticades con zumo? Pouco, vale? Bueno, perdón? Sí, se está colado menos, claro, pero se está colado todavía ten menos fibra, polo tanto, estamos máis aí, non? Vale, vamos a falar do que sería o gasto enerxético. Me decían antes por aquí, as calorías, non? O aporte calórico, o gasto calórico tamén, non? Eu vexo da seguinte maneira, isto é como un presuposto, como un orzamento, vale? O presuposto que podedes ter nunha empresa, nun concello, nunha casa, vale? Ese presuposto ven, pois, de diferentes entradas de cartos, verdad? Neste caso, de diferentes gastos enerxéticos. Temos por aquí unha parte que ven de estar vivos, o feito de estar vivo gasta, vale? Menos do que algunos gustaría, pero gasta, realmente. Que máis gasta? Pois gasta o exercicio, vale? O exercicio é a parte que máis podemos modular, é dicir, exercicio ou actividade física, non ten que ser xogar ao fútbol nin ir a remar, salir a pasear, dar un paseo, facer as cousas do día a día e moverse, pero hai que moverse, vale? Temos tamén, pois, eso, as tareas do fogar gastan, sí, pero tampouco é un gasto enorme, malia que acabemos derrotados, e nos duele a espalda. Eu traballo sentado, todos os días me acabo con dolor de espalda. Pensades que gasto moito sentado delante do ordenador 8 horas, 10 horas? No, prácticamente nada, vale? Estudiar, moitas veces os nenos, o mismo. Eu, cando era pequeno, me decían, miña tía, sempre vou recordar, me decía, tes que tomar azúcar porque o cerebro gasta moito. Bueno, unha cousa é fatiga mental, outra cousa é o gasto enerxético, non ten nada que ver. Vale, é verdade que acabas derrotado, pero non ten moito que ver co gasto. E logo a propia digestión, o feito de masticar, o feito de tragar, o feito de transportar os nutrientes gasta unha parte desa enerxía, pero esa parte non podemos tocala, como decíamos ao principio. Isto sería o gasto, polo tanto, o presuposto que é individualizado de cada un de nós, vale? Ou vamos a falar con cartos, que así seguro que nos enteramos todos mellor. Eu teño un sueldo, teño un gasto necesario para vivir, vale? Sexa, pois casa, ocio, comida, coche, por exemplo. Podo repartilo en partes iguais, cubrir todas as necesidades. Que pasa se teño o capricho de comprar un coche, bueno, un coche isto era para un rapaces outro día, normalmente poño un reloxo potente. Me compro un reloxo potente e digo, vale, gasto unha parte importante do presuposto, cal é o problema? O problema é que xa non podo cubrir o demais, polo tanto non chega. Que pasa se o compro a crédito? Bueno, se fora un reloxo e o merco todos os días, ou todos os meses, nunca chego, me endeudo. Cada vez chega un punto que gasto máis, as débedas me aplastan, verdad? Vale, cando pasamos a comida pasa o seguinte.
eu podo comprar ese reloxo un día e decir, comer algún capricho algún día, o que falábamos antes, unha celebración, un día, un sábado que me apetece desayunar un croissant cun café, falando con algunha persoa ou só disfrutando un pouco deso. Eso non é un problema. O problema é a recurrencia. O problema é cando sempre estamos malgastando ese presuposto, é dicir, non estamos cubrindo os nutrientes que necesitamos, pero sí estamos facendo gasto desa parte de calorías, porque un croissant neste caso vai aportar hidratos de carbono, sí, pero vai aportar principalmente azúcar, grasas de mala calidad, o que son vitaminas, minerais, fibra, nada, vale, prácticamente nada. Por lo tanto, sería un gasto bastante derroche. Que pasa se me endeudo, como decíamos antes? É dicir, se todos os días fago isto, podo cubrir as miñas necesidades? Sí, pero me vou a pasar. É dicir, a fin de contas, vou acumular grasa, o medo a engordar que temos moitas veces estendido, verdad? E isto, a fin de contas, pode levarme a enfermar. Cal é o problema? Cando estamos falando de cartos, se non chegan, non chegan. O problema o temos agora. O problema dos nutrientes é que o problema non o vades a ter agora. O vades a ter en 10 anos, en 20, en 5, depende. Vale, algo acumulativo. Non sei se hai alguén aquí que teña osteoporosis. Bueno, é moi habitual en mulleres, sobre todo, a partir dos 40, 45 anos. Eu me atopo todos os días mulleres que veñen e me din eu tiven sempre analítica perfecta. O calcio estaba ben, pero ahora teño osteoporosis, que mala suerte. Digo, no. Analizamos a maneira que tens de comer e resulta que levas 20 anos en comer calcio. De onde sai o calcio que tes en sangue? Dos osos. Por lo tanto, o problema non vende agora, vende antes. Vale? Logo entran temas xenéticos, hai outros factores, pero é unha cuestión de comprar papeletas. Se temos 100 rifas e ti tes 99, eu teño unha, é máis probable que te toque a ti. Pois polo menos o que este na nosa man non ter esas papeletas, vale? No que podamos actuar. Logo está a xenética, a sorte. Eu sempre, hai algunha persoa aquí que xa me escoitou este exemplo. Se ti vas pola rúa te pode caer unha maceta encima. Non é probable, pero pode pasar. Se che dá unha maceta que cae dun quinto, te quedas no sitio. Que está na tua man? Pois non camiñar un día de temporal por debaixo onde hai macetas, non? Pois isto é o mesmo. Vale. Importantísimo para o tema das calorías. Unha diferencia importante. A densidade enerxética dos alimentos é a cantidad de calorías. Na maioría dos alimentos que temos nun supermercado temos unha tabla, verdad, detrás. Temos dúas cousas sempre. Unha lista de ingredientes e unha tabla con números. Que mirades nun alimento se comprades algunha cousa que teña etiqueta? Calorías? Que máis? Calorías? Algo máis? Animádevos. Azúcar? Vale, porque é diabética. Que máis? Algo máis? Hai alguén con colesterol alto? As grasas. Hai algún hipertenso? E que lle miras os produtos? A sal, claro. Sempre miramos esas cousas. Bueno, é importante, sí, pero hai unha cousa máis importante, que é ver de onde veñen esos nutrientes, vale? Eu poño moito este exemplo. Normalmente dou a charla con unha sudadera que ten un plátano, vale? Un plátano, se eu poño dúas etiquetas aquí, e unha ten 20 gramos de hidratos ou 20 gramos de azúcar, vale? Por outra parte temos outra que ten 0 gramos de azúcar. Non vos ensino a lista de ingredientes, só teño as dúas tabuas. Que escollemos, a maioría? 0 azúcar, vale, pois o 0 é unha Coca-Cola 0 e o de 20 é un plátano. Que é máis saludable? Por qué? Porque aporta máis cousas. Bueno, primeiro é froita e outro é un refresco. Vale, partimos desa base que eso sabemos todos. Pero claro, se non teño a lista de ingredientes, eu non sei o que estou comendo, independentemente do que poña no envase. Cantos vistedes por aí pan de molde que pon pan de molde artesano? Pero que significa artesano? Artesano sería feito en casa, feito a má, bueno, para min, polo menos, non? Xa, pero que é o nome comercial do produto? É algo, unha denominación que é legal, porque a día de hoxe podes ver a parte de atrás e vai a poñer pan de molde, pero pon unha letra así, vale? O que pon en grande é artesano. Entón, hai que ter moito cuidado, e o que temos que mirar sempre é a lista de ingredientes, e despois ver os números, vale? Pero primeiro a lista de ingredientes. A lista de ingredientes sempre ven por orden de cantidad de maior a menor, eso é así por lei, vale? Por lo tanto, non vos deixedes enganar. Cereais de nenos, poñen primeiro ingrediente cereales integrales, e cando lle das a volta pon cereales integrales, 36%, harina non integral, 35%, seguinte ingrediente, azúcar. Disti, se sumas, hai máis azúcar e fariña blanca, claro, pero o primeiro ingrediente por un 1% é fariña integral. Entón pon en letras grandes, primeiro ingrediente integral, vale? Entón, mirade que estades comendo. Eso é importante porque a densidade enerxética, como decía, son calorías, é enerxía. Pero a densidade nutricional son os nutrientes que nos está aportando o que comemos, que é a parte, digamos, máis importante. Non vos enganedes. Moi calórico, seguramente tedes este concepto un pouco errado, como case todo o mundo. Calórico parece algo malo, pero enerxético é malo, é bo?
Claro, moitas veces no deporte, me decía, eu ando en bicicleta, todo Dios se leva un plátano. Non se sabe moi ben por qué, pero é moi cómodo, pero todo Dios leva un plátano. Por qué? É que é enerxético. Digo, claro, pero fai un momento me decíades que o plátano era saludable. Claro, pois tamén é calórico, eso podemos falar largo e extenso. O tema é, cousas que son moi calóricas poden ser moi nutritivas. As noces, os anacardos, son froitos secos, moi saludables, pero teñen 600 calorías en 100 gramos. 600, vale? O promedio da xente que vexo aquí, salvo que alguén sea moi deportista, terá un gasto enerxético de 1.500, 1.600 calorías tirando para arriba, o promedio, vale? Pois imaginade que máis dun tercio do que comedes en 100 gramos de noces pode escollelo cunha man, vale? Pode ser a mitad dun paquete. Sin embargo, a bollería que poñía non é que teña tirre aos croissants, pero a bollería é moi calórica, pero nutritiva non é, vale? Temos outros exemplos ao revés. Un refresco cero calorías. A Coca-Cola penso que ten 2 calorías por cada 250 mililitros, unha cousa así, o sea, nada. Unha bebida enerxética cero son 11 kilocalorías, medio litro, pero nutrientes poucos. Vale, se somos enfermos renais, sí que hai algún aditivo por aí que podemos mirar, pero no resto dos mortais non aporta. Vale? As verduras, non só o brócoli. Cantas calorías ten a verdura? Vos parece algo calórico? O teríades en conta se tiveredes que contar calorías? No, verdad? Pero, sen embargo, a nivel de nutrientes, penso que isto todos sabemos que hai moitísimo nutriente, verdad? Bueno, é importante ter isto claro. Vale, vamos a pasar a como leválo á práctica. A parte importante non é saber canto potasio ten un plátano, un pemento. No, a parte importante é comer, que é o que facemos todos os días varias veces. No? Para isto, os diferentes organismos públicos e privados normalmente fan guías para unha poboación. Pode ser a poboación española, pode ser os traballadores dunha fábrica que teñen unhas características comunes. Vale? Hai unha páxina da FAO, da OMS, da Organización Mundial da Saúde, que podedes poñer en Google, guías alimentarias, e vos saen aí de países que non sabemos ni que existen, pero teñen guía alimentaria. Vale? A que coñecemos todos é a pirámide, verdad? Seguro que non soa de algún momento da nosa vida, de ir ao médico ver un cartel, do colexio, de calqueira sitio, verdad? Bueno, isto está superado, por suerte. E digo por suerte porque é bastante mala, vale? A maioría de países teñen pirámides, pratos, vale? Donde comedes? Nun prato, verdad? Normalmente un prato redondo. Bueno, pois a maioría de países, sexa Islandia, sexa México, van a un plato. En Japón, dende fai moitos anos, teñen unha, seguro que algún soa por aquí, a peonza, vale? Unha peonza. Por que? Un trompo. Por qué? Bueno, o teñen así e ten unha cousa que me gusta, por eso sempre a deixo, ainda que non é un plato. É a seguinte, ten en conta a actividade física. A pirámide tamén a tiña, vale? Din, hai actividade física diaria 60 minutos. Moi ben. Aquí, a actividade física fai xirar o que é a alimentación, o que é a nosa vida. E isto xenera, digamos, unha marca que é a que nos permite pois, ter algunhas licencias e, oi, pois me podo pasar un pouco un día comendo un snack, picar un pouco máis, tal. Sí, por qué? Porque gasto, porque me movo, porque son unha persona activa, vale? É máis saludable. Todas estas celebracións que falábamos, non vos estou a dicir que deixedes de celebrar as cousas, nin deixedes de celebrar o patrón, vale? Pero movédevos, vale? Que sexa, digamos, unha inversión, ese gasto en socializar, vale? Que sexa algo saludable. Non que sexa só un aporte a maiores que cargamos na mochila, vale? Entón, bueno, a pirámide ten cousas malas, como son as seguintes, vale? Digo que está superada porque este ano, a finales do ano pasado, a Consumo sacou un prato tamén en España, que penso que non está publicado en ningún sitio, pero apareceu na página de Consumo dun día para outro, vale? A pirámide que problema tiña? Pois tiña varios. Se eu vexo que a base da pirámide son os hidratos de carbono, que penso? Que, bueno, son buenos, eso sí que son buenos, pero que son a base da nosa alimentación, verdad? Bueno, isto é así porque a mitade da enerxía que consumimos o día, se pensamos en calorías, en números, cousa que teño que facer eu, non vos, pois deberían de vir de hidratos de carbono, vale? Pero eu como consumidor que penso? Pois que a maioría do meu plato debería de ter hidratos de carbono, pero que isto non é así, nin parecido, vale? Por outra parte, integral, o empezaron a meter aquí, non sei se algún pode lelo aquí, integral. A min con gafas me costa cando está impreso, quero dicir, o puxeron aí en pequeno, pero non o pon en ningún sitio máis. Logo teríamos o aceite de oliva como o centro da pirámide. Que pensades do aceite de oliva? Olladevos. A min tamén. Vale, sempre pensamos, temos un concepto moi bo do aceite de oliva, vale? Ese virgen extra de primeira prensa en frío, 40 euros la botella, buenísimo, ¿no? Claro, cal é o problema?
O problema é, estamos poñendo o aceite de oliva como centro de todo, é unha graxa moi saludable, diría que das máis saludables que hai, é certo, pero non ten que ser o centro da nosa alimentación. Vale, eu me atopei xente que tomaba un chupito de aceite de oliva polas mañás porque lle dixeron que era algo saludable, literalmente. É moi extendido. Non é necesario, vale, ni sequera recomendable, pero é algo que está aí, vale. Por que estaba no centro da pirámide? Que se produce en España? Aceite de oliva, vale? Polo tanto, hai un interés en vender, digamos, que o aceite de oliva é bo, que é certo que é bo, non estou a dicir outra cousa, pero non ten que ser a base da alimentación, vale? Polo tanto, isto, bueno, non debería de estar á altura de froitas e verduras, vale? Por outra parte, temos aquí carne. Vale, a carne está ben, non pasa nada, pero temos carne roja, carne vermella e chorizos. Que é un chorizo? É un procesado, verdad? É un procesado cárnico. Son o mismo a carne que un procesado cárnico? No, pero que a día de hoxe sabemos, vale, que non o digo eu, o que dice a OMS, é que os procesados cárnicos son probables cancerígenos, vale? Non probable, está demostrado, quero dicir, hai unha evidencia clara. Non significa que comer un chorizo sea como fumar un pitillo, vale? Que isto se dixo tamén ata na televisión, non é así, vale? Pero é certo que un consumo recurrente de produtos cárnicos procesados aumenta a incidencia de cáncer de colon, vale? Todo o contrario que os vegetais, que reducen a incidencia de cáncer de colon. Non quero decir que non comades un chorizo, que non comades un criollo, que non. Pero non deberíamos de consumilos todos os días, nin debería de ser algo que comemos recurrentemente, vale? Evidentemente, a maior calidade, pois, será mellor. Mellor calidade, menos consumo tamén, vale? Entón, importante, pois, que isto, pois, tampouco está ben. Por outra parte, importantísimo, alcohol. Algún pensa que o alcohol está ben? Temos alguén todavía que pense que está ben? Non, verdad? Se digo viño, cervexa, é o mismo que ron, ginebra. Non é o mismo? Batis parecido? Molladevos por aí atrás. Veña. Perdón? A cerveza está fermentada. Sempre falan, as bebidas fermentadas están mellor, non? E, de feito, pois é algo como máis normal. Perdón? Sí. Sí? Claro, é que aí está un pouco o tema. Isto nos explicou un profesor na facultade un día. Chegamos un venres, a xente salió os xoves, veu as caras e dixo «Usted que bebió?» Nada. Dicía, bueno, dibuxou nunha paré. Quen pensa que bebeu máis alcohol? O que consumiu cerveza ou que consumiu copas? Fixo o debuxo. Non o teño aquí, pero podría facelo. Colledes un vaso, lle botades 2 hielos, botades unha medida de ron, de ginebra, do que sexa. Ten unha cantidade de alcohol. Vale, o que traballa en hostelería sabe máis ou menos canto. Logo botades encima unha bebida, sexa con azúcar ou sen azúcar, vale? Canto bebida alcohólica hai aí? Se quitamos o xeo e todo, queda unha cousa así. Vale, unha cerveza, canta unha cerveza ou un viño, todo é bebida alcohólica. Por lo tanto, ten menos alcohol, pero a cantidad de bebida alcohólica que bebemos é superior. Por lo tanto, a fin de contas, estamos a beber algo moi parecido, vale? As bebidas fermentadas son mellores? Bueno, aportan algunha cousa máis, pero siguen sendo bebidas alcohólicas, vale? O alcohol é cancerígeno, e non estou comparando coa carne que decía antes, o alcohol é o responsable do 4% do cáncer que se diagnostica o ano no mundo. Son 750.000 personas que se morren o ano directamente por consumir alcohol. E non estamos falando nin de borrachos, nin de alcohólicos, estamos falando do que come con viño, do que toma unha caña de vez en cuando, vale? Bueno, dito eso, non podemos deixar de vivir. Eu non estou dicindo que deixedes de tomar un día unha caña e demais, pero facedeo sabendo que estades facendo, vale? Non, quero dicir, voy a morir por aí. No, a ver, é importante, vale? É importante enfocalo da seguinte maneira. A min podedesme ver un día bebendo unha caña perfectamente, a min particularmente a cerveza, pois me gusta, disfruto de beber unha caña un día, pero no día a día, lo podo decir xente que hai por aquí, eu fai un par de anos dixen, hostia, se tomo unha caña cada 3 días, vamos a decir que vas a un bar, cantas cañas tomo ano? Pois son 2 a semana, por 52 semanas que tengo ano, pois son 104, non? Cantos litros de cerveza? Cada 3 cañas, 1 litro? Botad as contas. Canto alcohol tomas ao ano tomando unha caña cada 3 días? É unha burrada, vale? Pois eu no día a día pasei bueno, me tomo unha sin alcohol, algunha está máis ou menos boa, ou bebo café, agua, quero dicir, outras cousas. O problema non é unha caña de vez en cuando, o problema non é, bueno, non o estou recomendando, ollo, pero que unha boda bebas, bueno, claro, hai que vivir, vale? Pero o alcohol nunca podemos de pensar que non é tan malo, nunca podemos de pensar que é algo saludable ou algo, digamos, bueno, que a normalizar, vale? Moito cuidado con isto.
Vale, este é o plato novo que puxo consumo, vale? Este non o debuxo eu, este é o que puxo consumo. Temos 4 partes, vale? Podemos dividilo en 3, porque aquí, pola alimentación que temos, normalmente o dividiríamos en 3. Este plato é un plagio do plato de Harvard, vale? A Universidade de Harvard dixo un día, vale? As guías alimentarias de cada país teñen un problema, sesgos, pola industria, etc. etc. Falábamos antes do aceite de oliva, pero que tamén están empresas que fan produtos cárnicos, tamén están empresas cerveceras, empresas de vino, verdad? Polo tanto, todos esos problemas, entre comillas, ou intereses que hai nesa pirámide veñen de industria, normalmente. A xente tamén ten que traballar e comer, é comprensible, pero se pensamos na nosa saúde deberíamos de pensar así. Aquí, a froita normalmente non vai no plato. Quitando algunha ensalada, non comemos froita nun plato, verdad? Polo tanto, este plato podría quedar esta parte vexetais, vale? Esta froita poñela un pouco aparte. Cando comedes, onde está o que comedes? Dentro do plato, verdad? Todo o que está fora son cousas que non ten por que sobrar. O pan, non teño nada en contra do pan, eu estudiei en Neda, vale? Pero o problema non é o pan. O problema é canto pan comedes coa comida. Sodes conscientes de canto? De normal? Ou sodes conscientes cando vedes a barra e falta metade? Claro, o problema non é coller un cacho de pan. O problema é coller un cacho, é para empuxar, pero comes. É para empuxar, pero comes 30 gramos, 30 gramos, 30 gramos, 120 gramos. Diste, hostia, boto contas, 500 calorías. E o problema, insisto, non son as calorías, é a inversión que facíamos desas calorías, vale? O pan está moi ben, pero se comemos un kilo de pan e non nos movemos, non temos presuposto para comer un kilo de pan, vale? A nivel de gasto enerxético. Entón, bueno, o plato vamos a ver da seguinte maneira. Pasamos a esa parte práctica que vos comentaba, vale? Os vexetais. Deberíamos de consumir, a recomendación que se dá hoxe en día, son de 2 a 4 racións de verduras ao día. Unha ración non é o que comemos así de vez en cuando. Unha ración sería de 150 a 200 gramos por ración. É dicir, 2 serían entre 300 e 400 gramos. Imaginade que só comedes verduras ao mediodía, porque a merenda non é habitual, o desayuno tampouco, normalmente comida e cea. Se só comemos a comida, mínimo deberíamos de consumir pois 300 gramos, mínimo. Máximo, pois se facemos 4, pois 4 por 200, botade a conta. Casi un kilo de verduras, vale? Canta xente come aquí máis de medio kilo de verduras nunha comida, dunha sentada? Ninguén que eu coñeza, vale? Bueno, vos lo podo decir, a miña parella está aí, un día fixen unha ensalada cunha bolsa inteira de verdura, de leituga, estas bolsas de marcas, bueno, Floret, por decir unha marca, canto pensades que, bueno, unha bolsa inteira para unha persoa sola, canto pensades que hai nunha bolsa? Unha bolsa é para unha ensalada para unha persoa? Ou en casa botades para varios, botades unha bolsa inteira, non? Para varios. Bueno, unha bolsa son 90 gramos. É comer campeiro, quero dicir, chega un punto que aburre de comer, que é voluminoso, verdad? Se non botamos nada máis nesa ensalada, normalmente botaríamos un tomate, unha cebola, etc., é que non chega, é que non chegamos ao mínimo recomendable, é dicir, o mínimo non é unha cuestión de que alguén queira que comades máis verduras, non, é unha cuestión de saúde, é unha cuestión de nutrientes, é unha cuestión de volume, de alimento, é dicir, de saciedade, é unha cuestión de volume en cantidade de fibra, é dicir, prevención de cáncer de colon, entre outras cousas, vale? Polo tanto, moi importante consumir vexetais. O ideal, variar crudo e cocinado. Unha verdura, a mesma verdura en crudo e en cocinado non é o mesmo. Vale? Se comedes espinacas, por exemplo. Bueno, algunha vez cocinaches espinacas frescas? Hai que botar moitísimas para facer unha ración, digamos, non? Vale, a diferencia. Cando temos un alimento como as espinacas en crudo, temos, por exemplo, pois máis vitaminas liposolubles. Que perden as espinacas cando as cociño? Agua. Agua, claro. Esa auga é transparente, sale, limpia. Podemos beberla así, quero dicir, no. Ten un caldo, verdad? Bueno, o que hai aí son, entre outras cousas, perdón? Correcto, vale. Entre outras cousas arrastra, pois clorofila, por eso é verde, pero tamén arrastra vitaminas de grupo B, por exemplo. Por lo tanto, a espinaca en crudo vai a ter máis vitaminas de grupo B, pero cando cociñamos tamén eliminamos, entre comillas, vale, antinutrientes. Vale, os antinutrientes son fitatos, oxalatos, son partículas que se fixan os minerais facendo que non podamos absorberlos ben. Por lo tanto, a espinaca cociñada tería maior capacidade, maior biodisponibilidade de algúns minerais, pero a espinaca cruda pois tería máis vitaminas. Isto pasa con moitos alimentos, vale? Por eso cando estamos con diarrea, con gastroenteritis, nos din a manzá rallada, oxidada, vale? Porque os alimentos cambian en función de como os cociñamos, vale? O ideal, se variamos crudo cociñado ao longo da semana, non vamos a ter un problema, vale? Non hai que estar pensando canta mazá rallada, non. É unha cuestión de variar, non coma sempre ensalada. Eu atopo moitas veces, eu como verdura todos os días, ensalada mixta, de lunes a viernes. Bueno, é mellor que non comer nada, pero claro, hai que meter algo máis, vale? Importantísimo.
priorizar variedades estacionais, porque a froita, a verdura de estación normalmente é a que madura correctamente, pois como nós temos un cordón umbilical cando estamos crecendo dentro da nosa nai, a froita ten unha rama que vai ao árbore, polo tanto, está recibindo nutrientes tamén, vale? Vale, a parte do sabor, evidentemente. O seguinte cuarto de plato correspondería a fontes de proteína. As fontes de proteína son moi variables, vale? Estaríamos falando de peixes, carnes, ovos, lácteos, legumbres e derivados, vale? Vedes que todo é animal, a excepción das legumbres, que son vexetais, vale? As legumbres son unha fonte moi importante, vale? De feito, va a ser a primeira da que vamos a falar. Teríamos por aquí, bueno, que pode ser de origen animal ou vegetal, como decía, as legumbres terían que ser de 2 a 4 racións por semana. Racións, vale? Non falo de días que comamos legumes, ahora falamos de eso. Escoller carnes magras, o típico de non comades carne vermella todos os días, carne roja. A carne vermella deberíamos de consumila un máximo de 2 veces por semana. Vale? Non 2 veces, perdón, 2 racións. E ración serían 125 gramos. Que quere decir isto? Se eu como 2 veces a semana ternera, cerdo, vale? Pero como unha cantidade de 200, 300 gramos non estou consumindo 2 racións a semana. Estou consumindo de 3 meses en 2 días. Vale? Isto é algo que tamén se ve moi recurrentemente. No peixe, vale, que estamos en Ares, aquí hai que falar de peixe. O peixe é importantísimo, vale, seguramente pola idade que vexo por aquí, escoitaríades o peixe azul é bo, o aceite de hígado de bacalao. Non suena? Asqueroso, sí, pero para que se usaba? Cando estabas malo, para moitas cousas, verdad? Vale, logo dixeron, perdón? Era vitamina, vale. Logo dixeron, o peixe azul, malo. E agora volvemos ao peixe azul, bueno, vale. Por qué? Bueno, en alimentación hai modas, vale? Nos 90, principios dos 2000, todo era light. Todo viña en un paquete gris e poñía light, vale? Ahora é todo cero, e agora está saindo máis proteína, verdad? Estos son modas, vale? A ciencia vai cambiando, pero son normalmente modas. O tema do peixe azul é que ten máis grasa, eso sabedes, máis grasa que o peixe blanco. Por lo tanto, como a moda era sin grasa, malísima a grasa. Ahora é malo o azúcar, o peixe non ten azúcar, por lo tanto o peixe ben. O peixe azul ten unha grasa de espectacular calidade, vale? Ten omega 3, algo que nos pode axudar a mellorar a analítica, a mellorar os lípidos en sangre, a tener máis colesterol bueno, máis HDL, vale? Por lo tanto, moi importante o consumo de peixe azul, polo menos 2 racións por semana. Canto son 2 racións por semana? Comer peixe azul un día a semana, unha cantidade normal, suele llegar, vale? Pero é importante facelo. E os lácteos, que é algo tamén endémico de aquí, verdad? O desayuno típico calé? Leite con cosas. Leite con cosas pode ser tostadas, galletas, cereais, leite. Vale. Algún deixou a leite aquí por bebidas vegetais, de avena, de soja, vale. Por qué? Vale. Que lle miras a unha bebida vegetal? Compras así sen máis, a que máis te gusta, o precio? Vale. Vale, independentemente de que sexa, tens que mirar que non teña azúcar e outra cousa, que teña calcio. O leite todos sabemos que ten calcio. Verdad? Na nosa alimentación, os lácteos son unha fuente de calcio fundamental. Decía antes, non hai unha maneira de comer ben. Se vamos a Asia, hai moitas verduras que lles dan o calcio que comen, porque normalmente non comen tanta leite. Vale? Aquí, leite, yogures, queixos, algo básico. Cando cambiamos por bebidas vegetais pode estar perfectamente ben, independentemente da razón, pero temos que ter calcio aí. E se pode ir a ter vitamina D tamén. Sí, sí. Perfectamente, pero hai que facelo. E o problema é o que te comentaba antes. Eu me atopo moita xente que di, de repente me fago vegetariano e deixo de comer carne. Vale, pero o peixe tamén. Perfectamente asimilable e pode estar moi ben, pero hai que facelo ben. O que non pode ser é deixo de comer isto, pero non miro de onde ven a proteína, de onde ven o calcio, de onde ven o ferro. O ano seguinte teño problemas, teño que volver a comer carne ou poñerme a ler un pouco ou preguntarlle a alguén. A maioría de xente que me atopo nin pregunta nin lee. Directamente ou volvo a comer carne ou tengo un problema de saúde ou as dúas. Vale? E hai problemas que non son reversibles. Por lo tanto, non quero dicir que sexa algo malo. De feito, ser vegetariano é algo super saludable facendo ben, pero hai que facelo ben. Vale? Dá un poquinho máis que pensar que é simplemente deixar de comer carne. Vale, temos entón a fontes de proteína, ¿no? que comentábamos. As legumes. Decíamos 4 racións por semana, polo menos. Vedes que pon polo menos. Non o digo eu, o di consumo. Vale? Por que polo menos? Porque poderíamos comer máis. Falábamos do vegetariano, o vegano, pode comer todos os días legumes, vale? Para conseguir a proteína completa con legumes, temos que facer o que se chama complementariedade proteica. Nunha persona, como os que estamos aquí, omnívora non é algo imprescindible, pero nun vegetariano, sí. Complementariedade proteica significa conseguir a proteína completa. Os produtos animais teñen unha proteína completa,
ten todos os aminoácidos esenciais. Pensade nun puzzle, vale, a proteína completa é o puzzle completo, os aminoácidos sería cada peza. Se me falta unha peza no medio do puzzle, non teño o puzzle rematado, vale? Entón, a legume lle faltan algunhas pezas. Pero esas pezas, casualmente, aínda que os cereais e os froitos secos non son moi proteicos, teñen esas pezas. Por lo tanto, complementariedade proteica sería mezclar esas dúas cousas. Non ten por que ser na mesma comida, pode ser ao longo do día. É dicir, eu como unha ensalada de garbanzos, pero teño unhas tostadas de pan polo desayuno. Xa tería os aminoácidos que necesito. Vale, por lo tanto, importantísimo. Por que se recomenda tanta legume? Por unha parte, a nosa dieta, probablemente a de todos os que estamos aquí, en xeral aquí, vale, en Galicia en particular, en España en xeral, ten moita grasa. Moita grasa. As legumes non teñen grasa. Pero temos outro problema endémico. Como cociñamos as legumes? Cocido, fabada, callos... Vale, guisos. Guisos que levan unto, que levan chorizo, que levan... Claro, entón, o problema non está na legume, o problema está na preparación desa legume. Importante o foco de como cociñamos as cousas. Vale, as legumes non teñen grasa, pero que encima teñen moita fibra, que pode reducir a absorción de colesterol, entre outras cousas, que pode mellorar a prevalencia de cáncer de colon, que pode reducir a glucemia. É dicir, todo o que vemos como un problema, as legumes son prácticamente a solución. Vale? Teríamos fibra, hidratos, grasas. Hidratos, pero non azúcar. Vale? A carne blanca. A carne blanca, máis recomendable que a carne vermella, non é que sea máis recomendable para un consumo máis habitual. Por qué? Que ten de diferente? Menos grasa. Vale, menos grasa. A carne vermella, decía, non é un problema, se pode consumir, pero vedes que en vez de poñer, polo menos, pon hasta. Por qué? Porque hai unha recomendación máis limitada, é dicir, limitar ese consumo. Non significa que non se poda consumir, insisto. O porco en Galicia salvou moitas vidas, non? De o morro ata os andares, non? Decían. Bueno, se pode comer, sí, pero non todos os días, vale? O peixe, decía, 3-4 racións a semana. Unha ración serían, igual que en carne, un pouco máis. A carne sería unha ración 125 gramos, máis ou menos, vale? En peixe un pouco máis. Que ten o peixe que non ten a carne? O que ten máis? Mais auga. A auga non é calórica. Por lo tanto, a ración sería un pouco máis grande, vale? Independientemente dese verde, dese blanco, se estamos a falar de outros produtos pesqueiros como mariscos, vale? Non conozo a ninguén que coma centollas todos os días, vale? Sabedes que din o ácido úrico, bueno, non creo que ningún coma aquí nécoras centollas todos os días como para ter ese problema. Se xa temos o problema, hai que reducilo ou telo en conta, sí. Se non, non penso que vai a ser un problema para a maioría, vale? Entón, peixe azul, recordade, polo menos 2 racións a semana. Ración, 125-150 gramos, vale? Incluindo tamén o que son as conservas, vale? Os ovos, bueno, normalmente preguntaría antes de pasar a diapositiva, pero ahora xa o fixen. Cantos ovos a semana deberíamos de comer, pensades? A ver, se van antes, a mí me quitaron... Vale? Ahora dan máis. Ahora dan máis. Antes eran 2, todo máis. Ahora son 7. Bueno, podría estar ben, depende de onde mires, vale? Sigue sendo así. De feito, aquí tedes 2 recomendacións que non son miñas, outra vez, digo, a miña opinión é o último que importa. O que importa é o que din os datos, en este caso, pois as ideas que poñemos por aí son, digamos, as recomendacións de diferentes organismos, vale? A Axencia Española de Seguridade Alimentaria e Nutrición, que é a ESAN, di ata 4 ovos a semana. Vou poñer ata, igual que poñen a carne. A Fundación Española do Corazón, esta recomendación ten máis anos que Petete, di de 3 a 5 ovos a semana, e no caso de ter o colesterol elevado, de 2 a 3. Cal está ben? Sí. Tuve un infarto fai uns Sí. anos. Entonces, é o colesterol alto. Sí. Entonces, lle dixen ao especialista, bueno, non podo comer ningún ovo. Por si acaso. La contestación, bueno, lo hablar en español. Sí, sin problema ningún. La contestación, señora, puede comer tranquilamente, que los huevos no se meten con el colesterol. Efectivamente, de feito, bueno, O sea, por razón. sí, bueno, pero mira, de feito, hoxe porque Era una cosa que antes, ¿no? sí, antes era como malísimo. Tranquilamente que no se mete con el Mira, aquí hoxe non hai con con el colesterol. Hoxe non hai moita xente moi xove, pero ata en algúns debuxos animados, bueno, coñecidos, hai un capítulo, corre huevo, dice, hai un, te comieron la olla los del Consejo del Huevo, le dice, porque dice, o ovo non é malo, tal. Bueno, é certo, hoxe hai diferentes opinións, vale, pero o que di o grueso da evidencia sería o seguinte, os ovos realmente
A diferencia, por exemplo, entre non comer ovos e comer un ovo, hai un aumento de colesterol. Pero entre comer 5 ovos ou comer 10 non hai un aumento de colesterol. Porque hai un límite de colesterol que podemos absorber. E o colesterol que temos en sangre non é directamente proporcional, digamos, ao consumo de colesterol. Está relacionado co consumo calórico, co consumo de grasa, con la calidade da grasa, co que nos movemos, co consumo de fibra, é dicir, con outros factores que importan moito máis, vale, que consumir un ovo ou 2 ovos. Eso é malo. Eso é malo, eso é un problema. Mira, aí pode haber un risco de salmonela, por exemplo, de outros problemas, pero é máis, na época dos 80, 90, no deporte se consumía moito ovo crudo, os culturistas da época dorada, no? Facían batidos de ovo crudo. Bueno, a proteína do ovo sen cociñar non é moi biodisponible, é dicir, non podemos absorbela ben. Encima hai máis risco de salmonela, listeria, etcétera, é dicir, incluso de morrer, vale? Entón, o importante é cociñalo ben, eso sí. Incluso coas tortillas, estas cousas que están moi de moda facelas máis crudo, menos crudo, bueno, a higiene alimentaria nos di que hai que cociñalo ben, vale? Logo cada un na súa casa que faiga que tome os riscos que queira. Correcto. Efectivamente. Sí, claro, pero bueno, no, vitamina teñen, pero teñen máis cociñados, ese é o problema, non? O tema é que realmente poderíamos comer os ovos que queiramos sempre que non supoñan desplazar outros alimentos nin cometer un exceso. Como decíamos antes, as mesmas columnas dos presupostos. No? Se eu teño un gasto de 2000 calorías e como un par de ovos todos os días, pero non deixo de comer outras cousas, por comer esos ovos non pasa nada. O ovo aporta moitos nutrientes, vale? Moitas vitaminas, moitas proteínas, minerais, grasas, outros componentes. O problema pois tería moita colina, por exemplo, pero deixaría de ter pois vitamina A, C que teñen as froitas, e deixo de comer froita por comer ovos, vale? Ahora, se gasto 10.000 calorías, igual podo comer 10 ovos, vale? E non me estou pasando de calorías, pero deixo de comer outras cousas. Se eu, co que gasto eu, como 10 ovos todos os días, vou estarme pasando 4 pueblos. Por lo tanto, o problema vai estar no exceso en xeral, non só porque veña do ovo. Por lo tanto, aí está, vale? Hai un estudio que di que comer un ovo al día aumenta o índice de mortalidade. Claro, por qué? Bueno, porque a maioría de xente que sale nese estudio é xente que xa comerá demasiada grasa, que terá o colesterol elevado, o ovo, bueno, pues aporta un pouco máis, botar un pouco máis de leña na fogueira, vale? Pero o problema non está no ovo, está no conxunto. Hai moitos outros estudios que din que non é un problema comer máis ovos ao día, vale? Por lo tanto, o ovo, opinión xa personal, inda que sexa que menos importa, o ovo é un magnífico alimento, vale? Ten unha gran cantidad de nutrientes, un precio pues, bastante decente, vale, alcance de prácticamente todo o mundo e que ten moita versatilidade a nivel de como podemos cociñalo, polo tanto, importante incluirlo na dieta das persoas que poidan comelo, vale? Os lácteos, outro pilar importante, decíamos antes que se desayuna leche con cosas, vale? A recomendación en España é a de arriba, vale? Di 3 lácteos desnatados sin azucarar al día. Pode ser leite, pode ser yogures, poden ser queixos, vale? Kéfir, etcétera. O que di a Organización Mundial da Saúde, 2 lácteos enteiros sin azucarar al día. Por que 2 e non 3? Bueno, culturalmente non temos ese consumo de lácteos nin esa disponibilidade en todas partes. Por lo tanto, aquí aumentamos un pouco isto tamén barrendo para casa porque hai unha produción láctea importante, vale? A diferencia, o problema non está en que teñamos 2 ou 3 lácteos, vale? O punto importante ao meu xuizo é enteros ou desnatados. Alguén pensa que a leite desnatada é mellor que a enteira, ao revés, por qué? Molladevos algún, veña. Eu tomo desnatada do que me mandado. Vale. Eu enteira. Vale. Pero non leite, a mí o leite non me gusta. Vale. Teño que tomar Yogur. Vale. O tema é, vale, por que desnatada? Volvemos ao mismo. A población galega, a población española consume moita grasa. Que é máis fácil? Ensinarvos onde está grasa? Que é máis fácil? Quitarlle o señor Manolo o chourizo de todos os días? Ou decirlle, bueno, toma leite desnatada que é mellor? Cando facemos o tema de toma desnatado, o que facemos é que un alimento que consumes todos os días e quitas a grasa. Por lo tanto, baixas a grasa que consumes todos os días. Vale? O tema é que a leite enteira ten máis nutrientes que a leite desnatada. A leite enteira, aparte de ter grasa, vale, ten vitaminas liposolubles. Vitamina A, vitamina D, vitamina E. Seguro que a vitamina D nos suena a todos, verdad? Por lo tanto, bueno, pues aí estaría. Quere decir que para todo o mundo é mellor? No, se temos un problema, pois, por exemplo, dun infarto e xa consumimos moita grasa, o médico nos di, pois, é mellor que tomes desnatada. Moitas veces é por isto. Non é porque sexa mellor, é porque no conxunto da dieta é máis fácil decirche baixa a grasa a leite que o tomas todos os días varias veces e non decirche, pois come menos desto, menos do outro, menos tal, vamos a ver como é a túa dieta. Os médicos moitas veces non teñen tempo de pararse a facer estas cousas e ata fai pouco non podían derivarnos a nós porque non estábamos nos Sergas. Vale, agora empezamos a aparecer por aí. Vale? Entón, importante,
a recomendación de 2 a 3, vale, de 2 a 3. Desnatado, enteiro. Eu diría enteiro sempre que non teñamos ningún problema de colesterol. Se temos un problema de colesterol e non sabemos moi ben se estamos comendo moita grasa ou menos grasa, mellor desnatado. Vale? En yogures, a diferencia vai ser mínima. Vai ser mínima. Estamos falando de que un yogur por 125 gramos ten 5 ou 6 gramos de grasa. Con unha grasa, unha leite enteira bastante grasa. Hai algún yogur, como poden ser os de Larsa, que ves enteiro e lle das a volta e resulta que pon leite parcialmente desnatado. Pois sería semidesnatado, polo tanto ten todavía menos grasa. É dicir, o yogur enteiro non é un problema porque non comedes de yogures todos os días, ou non deberíades de comer de yogures todos os días. Vale. Por ir rematando coa proteína, pois quedamos aí. Os cereais, aparte, digamos, o último cuarto de plato. O que di o plato de Harvard é cereais integrais. Vale, cereal non ten que ser só cereal. Esa parte do plato, mal que hai diferencias entre países, debería de incluir a pataca ou boniato, por exemplo, vale? Porque tamén é unha fonte de hidratos. En algún plato, como o de Canadá, as patacas veñen como vegetais. Pero Harvard, o que di é, las patatas e patatas fritas non son vegetales. Eu pon así, especificando, porque moita xente, entende, ven do campo e vegetal. Bueno, vegetal é, pero non o vamos a ter en conta como verdura, vale? Non aceptamos pulpo como animal de compañía, que decían. Vale, entón, cereais integrais. Bueno, deberíamos escoller integrais, variar cereais. Aquí se come moito trigo, pero tamén temos millo, verdad? Temos maíz, hai máis, ahora temos pan de centeno, pan de trigo sarraceno, pan de espelta. Bueno, importante variar. Variar non significa que todos os días comades un pan diferente, pero se podedes ter diferentes fontes de cereais, mellor, porque os diferentes cereais van a aportar hidratos de carbono, pero tamén minerais e vitaminas diferentes, vale? Preferir formas menos procesadas. Canto máis sexa, digamos, a forma que ven da terra, mellor. É dicir, se temos un cereal enteiro, temos varias cousas. Penso que non o puxen aquí, non? Vale, teríamos varias cousas. Teríamos un grao de cereal. O grano de cereal ten 3 partes. Igual un botánico me bota unha bronca. Pero serían principalmente unha cáscara que nos aporta fibra. A parte do medio, que sería endospermo, que nos aporta hidratos de carbono. Hidratos de carbono, sería a fariña blanca, verdad? Que pasa cando peneiras un trigo, unha fariña? Que queda fariña blanca, verdad? E logo habría unha parte que é o endospermo, que ten fitocomponentes, son sustancias que están en plantas, nas que veñen da terra, hortalizas, en verduras, vale? Tamén nos cereais, que son vitaminas e minerais, tamén, pois, esos componentes que non son vitaminas, minerales, non son nutrientes realmente, pero teñen incidencia na inflamación. Seguro que nos sonan as isoflavonas de soja, ou o licopeno do tomate, ou as antocianinas. Bueno, pois eso é o que está aí. Polo tanto, un cereal integral é un cereal enteiro. Enteiro non significa collo fibra e lle boto, collo salvado e lle boto encima. Non. Enteiro significa que collo gran, faigo fariña e teño a fariña de todo o cereal. Vale, eso sería integral. Vale, a nivel de froita. Cantas pezas de froita pensades que deberíades de comer o día? Independientemente do que poña aquí. Vale. Ahora non. Vale. Mira, pois realmente eu me atopo moitas veces que me din isto é bo, como é bo, canto máis mellor, non? É moi habitual. Non ten que ser así. E no caso da froita, o que di a evidencia é que habría unha curva que vai o consumo cero sempre é malo. Vale, é malo porque faltan nutrientes que podemos coller de outros sitios. Eu coñezo xente que é alérxica a proteínas que teñen as froitas e non poden comer froita, ou case non poden comer froita. É un problema, vale? Pero realmente poden coller os nutrientes de outro sitio. Non hai ningún alimento, ningún que sexa imprescindible. Vale, a mezcla de outros alimentos sempre pode cubrir esas necesidades. O tema sería que o ideal pois sería 3 a 5. Por qué? Porque o risco de enfermidade se reduce nese consumo. Estaría no punto máis baixo. Cando subimos dese 5, isto vai a variar moito en función do que nos movemos, aumenta o risco de enfermedade porque o que facemos é consumir unha gran cantidade de azúcar. Vale, estamos falando de que, pues aquí decía a vosa veciña, 14, 15. Bueno, eu tive un caso dunha persoa que consumía 14, 16 pezas de fruta ao día e tiña o hígado graso. Claro. Sí, tamén, vale. Pois é moi habitual. É moi habitual en atopar xente que ten hígado graso e din, non bebas alcohol, xa non bebo alcohol, non comas grasa, xa non como grasa, fai deporte, xa fago deporte. Non sei por qué. Consumes refrescos que teñen fructosa? No. Hostia, claro, cando vemos o consumo de froita, non quere decir que a froita sea mala, nin que a fructosa na froita sea mala, pero o problema é que cando nos pasamos 4 pueblos, se non temos un gran gasto enerxético por actividade física, esa fructosa é un problema. A fructosa, se consumimos unha cantidade normal, esta sería a cantidade normal, vale? E facemos unha actividade física baixa, chega ao fígado, se convirte en enerxía, non pasa nada. Se consumimos moita, pero facemos moito deporte,
pasa o mismo, máis fructosa, de feito, a maioría das cousas que toman os ciclistas, por exemplo, teñen unha fonte de fructosa, se convirten en enerxía. Pero que pasa cando como moita fructosa e chega ao fígado, pero eu non me movo? Pois que parte se converte en grasa, pero en grasa no fígado. Non significa que me vai a salir máis grasa, digamos, no, se engrasa o fígado. Vale, eso é un problema, é un paso previo a unha cirrosis, vale? Eso é un problema importante. A línea vermella está aí, vale? O fígado se vai engrasando. Vai un fígado graso, hai, digamos, unha cicatrización nese fígado. Eso é reversible, vale? Eso é reversible. O problema é que, chegada a cirrosis, a única vía seguinte é o cáncer hepatocelular outra vez. Por lo tanto, non estou dicindo que a froita sea mala, nin que teña... Vale, non, nada máis longe da realidade. Pero se non vos movedes moito, non comades 15 pezas de fruta ao día todos os días. Un día te pasas comendo unhas ciruelas ou comendo unhas... Bueno, ben, pero non todos os días, vale? 3 a 5 pezas sería o ideal. Se non vos movedes moito, mellor 3 que 5, se vos movedes máis, mellor 5 que 3, vale? Estou falando de pezas, pero cando falo de pezas non falo de comer ciruelas, vale? Se comedes ciruelas, comede un par. Se comedes unha laranxa, pois unha laranxa, se son mandarinas, comede varias. Non cambiades unha mazá por un melón. Polo dixen por aí algunha vez, xa pasou algunha vez, por eso especifico, pero realmente pois temos que ter esa, de verdade, que é anécdota, non chiste, o sea, pero importante ter ese tema, ¿no? Vale. Para beber, xa para rematar, antes de pasar a preguntas, estas cousas, vale, o que di Harvard, que algo saberán destas cousas, foron os primeiros, como decían, sacar unha recomendación puramente científica. Esa frase é súa, non é miña. Di, a bebida de elección será auga, café ou té con pouco nada de azúcar. E chegamos ao punto de azúcar, que non o quixen decir antes. El azúcar es bueno, es malo? Malo, malo, malo. É necesario. Vale, depende de cuánto. Tenemos algo necesario. Bueno, vamos por partes. No, algo non é necesario. Podemos vivir sin azúcar, vale? Podemos vivir sin azúcar, pero non temos por qué, tampouco. É malo? No. É bon? Depende. Depende do contexto. O problema non está no azúcar. Vale, o azúcar non é veleno, non é algo que como me mata, é malo, como son diabético. Non. É dicir, pensades, ahora foi o Giro de Italia, vai a ser a volta, o Tour de Francia. Pensades que un tío desos, ou tía, que está facendo 400 km, 300 km ao día, 20 días, 21 días, o azúcar é malo aí. Aí sí que é necesario, porque que senón el tío del mazo, que le dicen, no, o tipo quedaría na cuneta na primeira subida. O seguro, además, independentemente de todo o que tomen por detrás, que non saberemos, vale? Pero estamos falando de azúcar. Esa xente está tomando 120, 140 gramos de hidratos por hora, 4 horas, medio kilo de azúcar nunha etapa, o día. E non son diabéticos, non teñen problemas, quero dicir, ningún está gordo, nada. Vale, ahora, se eu estou na miña casa vendo o Tour de Francia comando da tele, pensades que podo comer medio kilo de azúcar e non ter un problema, despois de 21 días? A ver, penso que é sentido común outra vez. Decía ao principio, come con xeito, non? Ter un pouco de sentido común, e que a veces é máis fácil que andar pensando. Pensamos demasiadas cousas, é máis sencillo que eso. Entón, por que pon pouco ou nada? Se botades a punta dunha cuchara nun café, non é un problema. Vale? En casos contados, como poder ter unha diabetes, pois hai que ter máis cuidado, pero en xeral non é un problema. O problema é botar 2 azucarillos nun café. Cantos cafés tomades o día? Ainda que sexen descafeinados ou infusións. Ningún, bueno, hai de todo, ¿no? Pero hai xente que toma 3, 4 cafés ao día e bota, só boto media cuchara, pero se tomas 5 son 5 medias cucharas. Son 2 e media, quero dicir, a OMS di que a cantidade recomendable de azúcar ao día serían 25 gramos, pero eso non é certo. Non é certo porque a recomendación é un 10% da enerxía que consumimos ao día. E a recomendación da OMS vai sobre unha dieta de 2000 calorías. Como decía antes, dos que estamos aquí, probablemente haxa 2, 3 personas que cheguen a ese gasto. O resto vamos a estar por debaixo. Por lo tanto, tamén reducirían esos 25 gramos. Ese 10%, se foran 1500 calorías, serían 16 e pico gramos, 17. Se foran 1000 calorías, estaríamos falando de 12,5. 12 gramos, ata fai pouco, o tiña un azucarillo dos que dan nos bares co café. Agora sai de 10, de 8 e de 6. Algún de 5, vale? É unha burrada, vale? Os edulcorantes, outro punto importante. Agora falamos deso, vale? Antes deso, temos as grasas, vale? Decía antes, o aceite de oliva é bo, pero non hai que andar bebendo a morro. Hai outros aceites que están ben. Agora vou decir unha cousa que algún vai levar as más a cabeza. Aceite de colza. Vale, en España non o vades a topar, pero en moitos produtos vades empezar a velo, como aceite de navina, aceite de cánola e xa aceite de colza outra vez. O aceite de colza é moi bo, o problema foi como se tratou, bueno, todo o que pasou, houve unha desgracia enorme, pero a día de hoxe podedes volver a encontrar. En outros países está a orden do día, en Alemania se vende como aceite de oliva, quer dizer, é moito máis barato e polo camiño que vamos penso que en 10 anos, 20 anos vai a volver a España porque non vai a quedar máis remedio. Outros aceites.
E aceite de lino, por exemplo, podedes atopar entre 3 e 6 euros. A mesma marca en Carrefour e en Freud, o doble de precio. Eu comprei o doble de precio. Ten moito omega 3, igual que o pescado azul. Se temos unha alerxia ao pescado, por exemplo, pois pode ser algo que nos aporte o omega 3 que necesitamos dunha maneira moi fácil. Vale? Outras grasas, froitos secos, aceitunas, aguacate, son grasas de boa calidade que podemos consumir na nosa dieta, sen ter un gran exceso. Poñemos nunha ensalada froitos secos, poñemos aguacate, poñemos unhas aceitunas. Non é un problema. Vale? O comemos todos os días mentras vemos a tele o cuenco de aceitunas, poden chegar a ser un problema. Como decía antes, o que comemos está no plato, todo o que ven aparte non ten por que sobrar, pero temos que ser conscientes de que estamos comendo eso, porque todo eso suma. Moitas veces vexo analíticas que están mal, xente que come moi ben, pero logo toma, pois como decía antes, 5 cafés con medio azucarillo, pero 2 galletas. 2 galletas, 2 por 5 son 10 o día, a semana son 70, a final de mes 300, a final de ano cantas galletas comeu. Come moi ben, pero come 300 galletas todos os meses, polo tanto, igual xa non come tan ben, vale? Pasaríamos a ter o plato completo, como decía, vale? A froita, neste caso, iría fora, porque aquí a froita sería un postre, vale? Noutros países, pois é máis típico que vai adentro. Podería ser o postre un lácteo? Sí, pero facede unha reflexión. Donde está esa froita? Está fora do plato, verdad? Se aquí houbera viño, Coca-Cola, o que sexa, onde está? Fora. Ten que estar? Pode estar? Pode estar, pero ten que estar? Non. O postre non é algo necesario sempre. Por que temos que comer un dulce despois de comer? Hai que facer a reflexión, digamos, a recapitulación de estou cheo, me chegou o que comín, teño máis fame, non? E ata despois de 20 minutos non o vamos a saber. Cando comemos rápido, moitas veces, eu son o primeiro que come rapidísimo, o problema non é tanto comer rápido, se ríen por aí porque me coñecen e me veron comer. Realmente o problema non é comer tan rápido. O problema é non ser consciente de que estou cheo. É dicir, podo comer un plato en 5 minutos, pero se non espero 15, 20 minutos a saber se me chegou e sigo metendo platos, podo comer 3 platos. Isto pasa no patrón. Cantos platos de cocido, de callos, de fabada se comen? 2, 3, é moi habitual. Como é a dixistón despois? Horrible, verdad? Vale, correcto, claro, pero por que? As grasas non nos sacian rapidamente, pero nos sacian moito porque son duras, digamos, de digerir despois. O problema é que non somos conscientes de que estamos cheos. A xente me di, no, como 3 platos porque está bueno. No, comes 3 platos porque non estás así. Quer dizer, o comes porque podes. Se estiveras cheo non poderías comer máis. Cando paras de comer? Cando estás así. E logo tes que digerir eso. No? Entón, ser consciente, facer o exercicio de pensar canto me chegou. Cando volvo ter fame, canto fai que comín. E ver como nos hacían diferentes comidas. É dicir, cando como peixe blanco teño fame. Por qué? Porque teño metido na cabeza que o peixe blanco chea menos. Vale? Se comes medio kilo de verduras, como decíamos antes, ou esos 300 gramos, é imposible que teñas fame dentro de 2 horas, porque tes o estómago así. Un bote de xudías, de bote, destas baratas do supermercado, 420 gramos ten. Se o fas para ti só, estás no marxe superior do que deberías de comer. Se o compartes entre 2, estás dentro da recomendación, pero no límite inferior. Calqueira das 2 opcións é boa, pero se comes un bote enteiro, xa che digo que fame non vas a ter. Moita xente me di, cando como verduras teño fame. Iso é que non estás comendo a cantidad de verduras que tes que comer. Vale, podes ter fame por outras cousas, podes ter un problema emocional, podes ter 1000 historias, pero non vai a ser por consumir verduras. Vale? E xa pasaríamos pois, a exemplos e as dúbidas que teñades. Vale? Non vos vexo moi participativos, podemos falar un pouco máis. E poño algún exemplo para ir entrando un pouco en isto. Falábamos antes do alcohol, aí tedes os datos. Vale? Da igual o tipo de alcohol. Aquí tedes unha copia, isto non é meu, é do Instituto do Cáncer de Estados Unidos, que di os principais cánceres nos que influe o alcohol. É todo o que vai da boca ao cu. Vale? Todo o trato digestivo. De boca, laringe, garganta, esófago, no cáncer de mama, moi importante tamén. E logo estaría fígado, e colon e recto. Vale? Como desto ya falamos, vamos a pasar a outro exemplo. Bebidas energéticas. Vamos a falar de refrescos en general, que aquí seguramente bebidas energéticas menos. Cantos bebedes Coca-Cola, Fanta, Nestí... Bueno, non vou dicir máis marcas que ao final nos denuncian. Algún bebe algún refresco con frecuencia? Sí? No? A mí me da igual, quero dicir, non vos vou a juzgar, quero dicir que parece que son o policía aquí. No, a ver, bueno, este tipo de cousas, no? Relacionado cos edulcorantes, que falábamos antes. Temos 2 opcións en todas, sexan enerxéticas ou non. Temos a con azúcar, que sabemos todos que ten un huevo de azúcar, e a sin azúcar, 0, 0, 0, bueno, e variedades varias. Que teñen? Edulcorantes. Cal é mellor? Olladevos, home, que non mordo. Unhas din que é mellor tomar azúcar que edulcorante. Vale. Eu xa levo
E outros din o contrario. Claro. Vale. Bueno, co tema da diabetes, mellor normalmente edulcorante. Vale, en xeral, depende. De que depende? Agora falábamos de refrescos, pero se pode estender a todo o que vos lle botedes a un café, unha infusión, o que sexa. Hai moitos tipos de edulcorantes. Sacarina, eu recordo cando empecé a estudiar que decía, sí, bueno, pero eu recordo sacarina da cáncer. Vale, e o azúcar diabetes, joder, non se pode comer nada. No, a diferencia, bueno, hai moitos tipos de edulcorantes, algúns os comemos, fan a función, pasan polo tubo, como decía antes no debuxo anterior, da boca ao cu, e non absorben, non chegan a ser parte dos tecidos. Hai outros que sí, se eliminan por orina. Eso fai que un sea mellor que outro? No. Vale, estamos nas mismas. Os edulcorantes e todos os aditivos en general son sustancias que están autorizadas na composición dos alimentos e de bebidas. Temos que perder o medo, en parte, a esa química, a esos edulcorantes, a esos aditivos, porque moitos aditivos non son algo químico. Vos só ácido cítrico, ácido ascórbico, vitamina C, ácido acético, vinagre de vino, pois son E300, E330 e 260. Lle perdemos lle demos medo ao vale. No tema dos edulcorantes tamén teñen os seus números, vale? Os suena aspartamo? Está na Coca-Cola. Bueno, o aspartamo dende julio do ano pasado é probable cancerígeno categoría 2 ou 2B, con evidencia en animales limitada en humanos. Entonces é malísimo. Na Coca-Cola está, vale, Coca-Cola malísima. Bueno, non vou dicir que sea boa, pero hai que perder tamén o medo. Hai unha cousa que se chama ingesta diaria admisible, é a cantidade que poderíamos tomar o día sen que sexa un problema. Nese caso é 100 veces, se non recordo mal, máis baixa que o que sería peligroso. É dicir, o peligro está aquí, a ingesta diaria admisible está aquí e os refrescos están aquí. Os refrescos teríamos que tomar unhas, dependendo do peso da persoa, 40 latas día para chegar ao problema. Dito eso, este exemplo, algún aquí xa o coñece, se isto fora veneno, isto te mata. Isto non te mata. O comeríades todos os días? No, igual un día, pois o tes que comer porque non che queda máis remedio, porque te apetece moito non te vai a matar, non é un problema, pero non é algo que deberíamos de consumir todos os días. O problema máis grande que teñen os edulcorantes, e non falo xa do aspartamo que ten ese problema, é que alteran a percepción do gusto, do sabor. Cando erades pequenas, primeira fila, que son desas que máis falades, que era o máis dulce que tiñedes para comer? Caramelos, azúcar. Sí, bueno, pero dulce. Sí, claro. Pero temos azúcar, mel, o mellor, no? Unha froita, no? Ahora temos moitos edulcorantes. O problema, antes, cando decíades, isto está bueno, non está bueno, sempre temos algo por comparación. Isto é dulce, en relación a que? A cerveza é dulce? Pregunto. Amargo, verdad? Claro, por qué? Porque comparativamente hai cousas que son máis dulces. Vale? Entón, esa referencia do dulce estaba aquí, pero que os edulcorantes son 200 a 3000 veces máis dulces que o azúcar, máis edulcorantes. Por lo tanto, se a referencia que temos no paladar é aquí, o tomate xa non sabe igual que antes. É culpa do tomate? É culpa da nosa, digamos, apreciación. Pero o paladar se educa. Eso é por exposición. É dicir, se facemos un consumo recurrente, isto vai especialmente dedicado para os que tedes fillos pequenos. Se lles damos zumos que teñan edulcorantes recurrentemente, se lles damos refrescos recurrentemente, se lles damos gominolas que teñen máis, bueno, xa azúcar por un tubo recurrentemente, a apreciación do sabor que van a ter é esa. O problema é que cando queirades poñerlle unha verdura diante, non vai haber maneira. Os nenos sempre lles gustaron menos as verduras que os adultos, vale? De base vimos predefinidos para o sabor dulce porque na natureza é enerxético e temos que crecer, vale? O amargo normalmente non nos gusta. A primeira vez que tomachedes café, ou que bebichedes alcohol, ou que tomachedes chocolate negro, que pasa aí? Pois pasa que é amargo. O amargo na natureza normalmente é venenoso, vale? Por lo tanto, costa, pero por repetición, ao final, hai xente que bebe cerveza, xente que bebe café, e non hai problema, verdad? Bueno, pois estaría un pouco aí. Entón, educar o paladar é importante. Esos edulcorantes poden ser un problema aí. Tamén poden ser un problema no intestino, porque moitos deles son fermentables, vale? E iso significa que van a alterar a vosa flora digestiva. E a día de hoxe sabemos que a flora é importante para a saúde, moi importante, vale? Bueno, indo a estas bebidas, se hai xente que as consuma, outro problema que teñen non é só a cantidade de cafeína, é a mezcla de sustancias, vale? A cafeína realmente non teñan tanta. Perdón? Sí, a punta pala. Y yo fui en una época más, te lo pueden decir, mucha más que ahora.
O problema que teñen non é a cafeína, o problema é a mezcla. A cafeína, a base de café podes chegar á mesma cantidad. A base de suplementos deportivos, 200 miligramos por pastilla. Isto ten, se é con azúcar 160, se é sen azúcar 150. Menos que unha pastilla. O problema é que ten unha mezcla de outras cousas. Inositol, ginseng, etc. Que van a ser sinérxicos. A taurina, por exemplo, pode axudar a descansar pola noite, pero se a mezclamos con cafeína é sinérxica, aumenta, multiplica o efecto da cafeína. Por lo tanto, isto, unha exposición constante en personas, sobre todo jóvenes, non sabemos como vai afectar dentro de 10, de 20 anos a nivel cardiovascular. Vale, nun consumo recurrente, insisto. Vades un día pola noite con sono, bueno, mellor dormir, obviamente, pero se tedes que conducir, pois pode ser unha opción, vale, pero realmente non debería de ser algo recurrente para todos os días. Algún consume este tipo de galletas? Son saludables, son mejores, peores que las María. Os pillé. Bueno, vale. Bueno, hai máis marcas, quero dicir. Vale, senón as comería. Bueno, independientemente das galletas que sexan, vale, podemos falar de María, que eran as que parecía que eran boas. Eu, de feito, de pequeno fixen algunha dieta do médico, destas de cajón derecho, 1500 calorías. 4 galletas María, ou estás no hospital, te poñen unhas galletas, vale. Bueno, eso por unha cuestión técnica, veñen individuales, cerradas, non hai contaminación, se pode entender. En casa non deberíamos de consumir galletas de forma recurrente. Un día queredes galletas, comedes máis guarras que encontredes, as que vos gusten, disfrutade, vale, pero un día, vale. Igual que pode ser un croissant, un donuts, o que sexa. Mellor disfrutar que non quedar co run, que ao final o día que tedes ansiedade, que vais con hambre a comprar, comedevos o doble. Eu poño un exemplo sempre. Os donuts antes se vendían de 2 en 2, ahora vienen de 6 en 6, ou de 4 en 4. Sí, non? Claro, pensade isto, un día vades a desayunar por aí, estades aí no muelle, un día pola mañá tomando un café, quero un donuts. Cantos donuts necesitades, non canto poderíades comer, Cantos pensades que vos chegan? 1, 2... Bueno, eu sempre digo que para min 1,5 estaría ben, pero como 2, porque non vou a deixar outro medio. Claro, entón, así claro, o tema é 2. Se non comes ese día que che apetecen eses 2 donuts, porque dis, non, eu son moi disciplinado, estou a dieta, ou non como azúcar, ou non, vale, un día. Ao final o que vai a pasar é que o día que vayas a compra con hambre, saindo de traballar ás 3, chegas ali ás 4, colles o paquete de 4, de 6, e metes así. O problema é que non estás disfrutando dese donuts. Que vai a pasar? Sentimento de culpa, por que fixen isto, que burro soy. Cal é o problema? O problema é que eso xera ansiedade. Que vai a pasar? Que volvemos a entrar no bucle de ansiedade, me genera máis ganas de comer trapallada, máis ganas de dulce, volvo a entrar na dinámica. Cada vez quero máis, pero me proíbo comer máis. Quero máis, me proíbo comer máis. O día que revento, como máis. Me paso 4 pueblos e non lo disfruto. Vuelvo outra vez a la mesma dinámica. Por lo tanto, ideal, un día, disfrutar. Vale, hai que disfrutar, o decía na segunda diapositiva, o comer é algo social, é algo hedónico, é algo cultural. Hai que disfrutar, pero tendo pues, certo límite, é dicir, un poquinho de xeito, vale? Eso no que serían as galletas. E o que pasa nas galletas é que non hai unha galleta boa. A galleta boa é a que faz na casa. Por iso digo, queres galletas un día, disfruta, que queiras, da igual. Oreo, que me dá igual, aínda que sexan un atentado. Ollo, se sodes diabéticos, se tedes outro tipo de problemas, aí pode haber outras limitacións. Aquí o que temos é unha galleta típica que se vende como digestive, digesti, como lle querades chamar, galletas con fibra, non? Parecen mellores porque teñen fibra, e decíamos antes, a fibra, ben, vale. O problema é que, como decía, hai que mirar a lista de ingredientes. E logo, os números. Porque eu miro os números, bueno, aquí vendo os números xa levas un susto. Pero pensas, bueno, é por 100 gramos, canto pesa unha galleta? Algún sabe canto pesa unha galleta? Perdón? 50, non, menos. Menos, pero que sigue sendo unha burrada. Estamos falando de que 2 galletas, nesta caixa poñía que 2 galletas eran 26 e pico. É dicir, serán 13 gramos por galleta. Quen se come solo unha galleta? Quen é o valiente? Porque, claro, non suele ser así. Quero dicir, e 2, bueno, quero dicir, normalmente 3, 4, como te deixes, que o paquete vuela. O problema é ese, que ao final non comemos 1 ou 2 galletas. Se coméramos 1 ou 2, diríamos, bueno, non é tan malo. Serían, claro, pois se temos por 100 gramos, 20 gramos de azúcar, por unha galleta quedarían 3, máis ou menos. Pero que non vamos a comer unha galleta. En grasa, neste caso, 21. Como se fai unha galleta? Vamos a retrotraernos un pouco a base do que son os produtos farináceos. Alguén fixo pan algunha vez? Como facemos? Auga? Fariña? Sal? Se queres? Levadura. Vale, nas galletas non hai levadura, non ten por qué. Pero facemos prácticamente igual, verdad? Vale. Vamos a ver a lista de ingredientes destas galletas. Vale, pode ser de calqueira,
Harina non é integral, decíamos, bueno, nos vale. Grasa de palma. Algún ten grasa de palma en casa? Vale. Azúcar, bueno, unha galleta, vale, entendible que leve azúcar. Harina de trigo integral, 13%. Decíamos antes, se supone que son de fibra, teñen aí unha alpaca, vale, pero 54 no integral, 13 integral, vale. Jarabe de azúcar, sabemos que é jarabe de azúcar? Azúcar, vale. Gasificantes, bueno, pues como serían para que hinche. Jarabe de fructoligosacáridos, sabemos que es eso? Azúcar. Sal, bueno, corrector de acidez, bueno, para tema de sabor, vale. Emulgente, para tema de textura. Puede contener leche, vale, porque se fabricará en algún sitio que teña leite. Azúcar, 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 aceite de palma. Estas ni sequera levan aceite de girasol, no, aceite de palma. En casa lle botaríamos aceite de palma? No, non porque non temos, vale, entón, sabemos que nos suena algo malo, efectivamente, algo que non é moi recomendable, pero que bo ao final é que estas galletas teñen por 100 gramos 20 gramos de grasa. Que facemos unhas galletas e lle botamos un pouco de manteiga na casa? Bueno, se é unha manteiga de calidad, non é o mellor do mundo, grasa saturada, pero polo menos sabemos o que estamos botando aí. O problema é que aquí non sabemos o que estamos comendo. Estamos comendo unha cantidad de azúcar enorme, unha cantidad de grasa de mala calidad enorme, encima pensando que non está tan mal porque son digestivo, como que lle de chamar, vale? Nas María, outro tanto do mismo, a maioría de galletas van a ser así, van a ter aceite de palma, ainda que non sexa de palma, é dicir, un pan ten que levar aceite? Non, unha galleta, bueno, podería, tampouco ten por qué, quero dicir, hai máis maneiras de facelas, podemos botar menos azúcar, podemos facelas de 1000 maneiras, vale? Pero estaríamos aí. A sal, decía por ali unha señora, verdad? A sal, me dixo cando mirábamos as etiquetas, verdad? Vale, cantos bota de sal na cociña? Todos, verdad? Ou casi todos. Bueno, usted no, tampouco, vale. Cantos botamos sal no plato? Menos, verdad? Pero hai xente que fai nas dúas. Cando vamos a comer fora, está salada, menos salada, máis salada, igual? Más. Para todos más? No? Esos que botamos moito sal na casa. Porque fora normalmente se bota por unha cuestión. A que sabe la sal? A sal. Vale. Que quere decir isto? Cando unha tortilla non leva sal, como está? Unha sopa, sosa. Que sabor le falta? Le falta sal, pero que sabor le falta? Salado, pero realmente é un sabor, como tal. Quero dicir, é algo que sabe a naranja? No. Quero dicir, é un potenciador de sabor. Vale, un potenciador de sabor. Que quere decir isto? Pois quere decir que a industria o sabe, tamén. A industria que fai é botar máis sal. Por que tiñemos sal aquí? Nas galletas, se son dulces. Se levan 4 veces azúcar, para que botamos sal? No, es para que compres máis. Es para que comas máis. É para que o teu corpo te pida máis. Sabor, se leva azúcar, que máis dá que leve sal. Quer dizer, ten case 2 gramos de sal. Máis de 1,2 é bastante. Aquí leva 1,7, pero se leva 20 de azúcar. Que vas a notar salado aí? Nada. Pero vades a comer máis. Todo que sexa a mezcla de grasa, azúcar e sal é algo que nos gusta a nós e a todos os mamíferos. Se tedes can ou tedes gato, a comida de lata lles gusta máis que a comida seca, porque ten máis grasa. Vale, a un neno pequeno ou a un can, lle mollas o dedo en azúcar, non deberíamos, lle das, lle gusta, porque é dulce. O dulce, o azúcar, non o dulce, o azúcar é enerxético, é enerxía rápida. Por eso os deportistas consumen azúcar en bicicleta ou correndo. A grasa non é rápida, pero é máis energética, ten máis calorías. E a sal é necesaria para a vida, a nivel de o sodio é necesario para a vida, vale? Evidentemente, en algunhas circunstancias temos que reducilo, pero en xeral o sodio é necesario. Polo tanto, esa mezcla de 3 é algo palatable, volvemos ao gusto, volvemos ao que nos pide o noso corpo. A que non lle gusta unha galleta, bollería, unha tarta, unha fabada? Quero dicir, cando tenemos esa mezcla comemos máis, vale? As galletas, dicíamos, 1 a 2 é difícil, vale? Filetes de polo normal, plancha. Filete panao, cando comemos máis normalmente? Se nos deixamos, quero dicir, panaos. Cal é a diferencia? A parte. O sabor sí, pero a parte, cal é a diferencia? Hidratos, fariña, grasa, porque está frito, normalmente levan sal. As patatas cocidas, unha pataca boa rica, patatas de bolsa. Quen abre unha bolsa a pode pechar. É complicado, se pode, sí, se pode, pero hai que facer un exercicio mental. É complicado, vale. Típico, vou a tomar algo, me dan cacahuetes fritos e salados. Xa o dixen, fritos e salados. E os cacahuetes que son? Hidratos. Temos a mezcla outra vez, non hai azúcar, pero hai hidratos simples. É dicir, cando temos esas mezclas, o corpo nos pide máis, é algo palatable, é algo, vamos a decir, innato, se queredes decirlo así. É incontrolable, entón? Non.
temos que ser conscientes, pero é difícil. Ser consciente non deixa de estar bo o filete panado, nin deixa de estar bo a pataca fritida, pero temos que ser conscientes destas cousas, porque é a única maneira de poder tomar decisións, vale? E xa para acabar, teríamos pois esa sal, importante dato desa sal. Alguén usa este tipo de cousas? ¿Quién lo anuncia? Esa la sabemos, ¿verdad? Vale. Claro, ¿qué? Perdón? Arguiñano. Avecre en chuchú, ¿verdad? Bueno, moi habitual, verdad? Moi habitual, verdad? Digo avecren, pode ser Nor, pode ser marca blanca, quero dicir, non é por, de verdad, non teño nada en contra de ningunha marca, vale? Por favor, que non parezca isto. No, para nada. Pero que todo este tipo de produtos, caldo de pescado, caldo de polo, caldo de verduras, vale? Sabedes canto polo, cantas verduras, canto leva? Menos de un 2%. En 100 gramos. O cubo non son 100 gramos. É dicir, mollaron un polo e o mismo polo do primeiro día o que están mollando agora, vale? Prácticamente. Que leva, entón? Que estamos comendo? Porque, ao final, se o botamos o comemos, Quer dicir, non se queda aí, non se vai na auga, vale? Que non parezca que a comida é porosa. O que hai aí é glutamato monosódico, se non sabedes o que, vos lo digo eu, é outro potenciador de sabor, que en algúns sitios podedes ver que engorda, non é que engorde, pero fai unha cousa, reduce a produción dunha hormona que temos, se chama leptina, que é unha das que nos marca a saciedade. É unha das cousas que nos di, estás lleno. Vale? Se producimos menos hormona deste tipo, que pasa? Que non nos saciamos. Vale? Canta máis grasa temos no corpo, máis leptina producimos, pero nos volvemos resistentes á leptina. Por lo tanto, cando temos un sobrepeso, deberíamos de ter menos fame, pero temos máis. E nos costa máis controlala. Vale? Por eso, moitas veces, a gañancia de peso é algo progresivo. Ninguén está gordo porque quera. Vale, importantísimo. Que moitas veces escoito, este fulanito está gordo porque quere. Non, é moito máis complicado que eso. Vale. O tema é, aquí, pois temos ese glutamato. Por que botan? Porque é potenciador de sabor, fai que teñamos máis ganas de comer. Vale, isto está en toda a comida precocinada que comprades McDonald's, etc. Vale, prácticamente toda. A parte, que máis leva? Sal. A recomendación da OMS, da Organización Mundial da Saúde, está aquí. 5 gramos de sal al día. Non superar 5 gramos de sal al día, añadida. Engadida. Canto leva un cubo destos? Pois o baixo en sal, 5,25 cada cubo. É baixo en sal, vale? O outro non o sei, pero máis. 7 e pico, unha cousa así. É dicir, botando un cubo deste tipo, probablemente xa teñamos máis sal da que deberíamos de consumir habitualmente. Digo isto porque é algo moi habitual, cada vez por suerte menos, vale? Estas sopas rápidas, precocinadas, suelen tener tamén eso, vale? Solen levar tamén aceite de palma un pouco, para darlle, non sei, para que se peque. E algunha cousa máis, pero que son verduras, polo, peixe, 2%, 1%, un e pico, vale? Podedes velo, está no supermercado, non invento nada. Igual, se atopades un mellor, pois comprade, vale? Pero quero dicir, normalmente, eso é o que hai no supermercado. As patacas, sen poñer marca, temos aí patacas de bolsa, vale? Temos aquí números, non puxen lista de ingredientes porque non me cabía moi ben. Lista de ingredientes, normalmente non é pataca. Se fixerades patacas destas, que faríades? Cortar patacas, salar, fritir, ben. Bueno, un día, ben. Isto se fai así? Non. Decía antes, as patacas as metemos nese cuarto de plato que serían os cereais, pero non son cereais. Sin embargo, existe la fécula de patata. Que é a fécula de patata? Prácticamente harina blanca, pero de patata. Vale? Entón, aquí o que temos normalmente é unha masa que ten pataca, algo de pataca leva, e máis cousas. Se son sabor jamón, pero estamos comendo patacas, algo falla. Vale? E o que temos nos números? Bueno, pois o que temos é normalmente un huevo de sal, igual que neste caso que no produto anterior, igual que as galletas, 1,7 gramos, vale? Para que vexades a cantidade de sal que teñen as galletas, que ten a mesma que as patacas, vale? En este caso non temos azúcar, que bien, entón podemos comelas No, tampouco. Que temos? 30 gramos de grasas, neste caso. Vale, neste caso, penso que estas se facían con aceite de oliva porque non leva moita grasa saturada. Pero sigue sendo unha cantidade enorme de grasa en un paquete que en este caso ten 150 gramos. Cantos podían pechar o paquete? Que non entrean. Claro, isto é de 100 gramos, o paquete trae 150. Vale? Trae aire tamén, pero trae 150. Entón, isto non son 30, son 45, vale, claro. Isto tampouco son 1,7, e aquí tiñamos 700, non comemos o paquete inteiro, comemos igual. Entón, moito cuidado con estas cousas, vale? Esos son exemplos típicos. Me gustaría que algún preguntara máis dúbidas, porque estou seguro que algún ten dúbidas no supermercado, cando cociña ou cando come. E o problema dunha dúbida pequena é que crece e ao final o que temos é un problema, vale? Sí, nada. Vamos. Yo tengo una pregunta. Sí. Tengo
fitness, proteico. Sí. Mira, o coco é unha froita, se supón. Pero ten grasa a punta pala, e as froitas normalmente non teñen grasa. O aceite de coco ten unha particularidade boa e unha cousa mala, vale? A grasa vegetal normalmente non é saturada. Neste caso, hai moita grasa saturada. As grasas, normalmente, para que o vexades na casa, a grasa saturada suele ser sólida, unto de cerdo. A grasa insaturada suele ser líquida. Aceite de oliva, aceite de pescado, etc. O coco como é? O aceite de coco? Hai xente que o compra para a pel, para o pelo incluso. Claro, se o posa ao sol ou se fai calor está líquido transparente, pero se está na neveira é sólido. Está entre medias, ten moita grasa saturada, pero tamén ten unha cousa que se chama ácidos grasos de cadena corta, que podedes ver en algún gel de ciclistas, dudosa... bueno, pero, por qué? Esos ácidos grasos de cadena corta se absorben como se foran glucosa. Non teñen que ver coa glucosa, pero se absorben máis rápido e se utilizan como fonte de enerxía. Por lo tanto, en ese caso serían saludables, pero a cantidade que ten de grasa saturada fai que non sexa o ideal. Botalo de vez en cuando en algunha cousa? Ben. Consumo recurrente? Mal. Vale. Ten un halo de saúde, parece algo super sano porque costa 4,50 un bote, que os diré caro, é algo exótico. Se vende incluso un aceite de coco que é MCT, se chama, que son só é líquido, eso a parte que non é saturada. Carísimos, 15 euros, 14 euros, quero dicir, recomendable? Polo precio diría que non, vale? Está ben? Sí. Eu non usaría aceite de coco recurrentemente. Se é algo puntual, unha vez cada... Bueno, sí. Sí, mira. Sí. Vale, mira. A nivel de aceite, o ideal sería oliva. Pero para cociñar non virgen extra. Porque se quema antes. Isto é algo que moitas veces virgen extra para todo. O punto de humo, o punto que se quema é máis baixo. Girasol, aguanta máis temperatura. Se compras girasol, mellor girasol alto leico. Alto leico significa máis rico en ácido graso oleico, se parece máis ao aceite de oliva, por lo tanto un pouco máis saludable, depende da variedade de girasol. Está ben, o ideal sería que non levara grasa, vale, pero así non vai estar rico. O tema do dátil é outro tema como o tema do azúcar. Antes non o dixen, se me foi un poquinho o pinza. Azúcar, panela, azúcar moreno. A stevia non é azúcar, stevia é un edulcorante, pero todo, ahora falamos. Pero todo que sexa jarabes, cristales, concentrado, azúcar. O dátil, perdón? Mel, azúcar. Mira, o mel é entre 70 e 90% azúcar. No, sí, que azúcar sí, pero un pouco en canto a idoneidade. Sí. Pero a iso vou. Por que din que a mel é boa? Porque ten vitaminas, minerais. A mel é, dependendo da flora, época do ano, o sitio onde se recolle, humedad, ten 70-90% azúcar, o resto é auga e menos de 1% agrupa vitaminas, minerais, enzimas, subprodutos que le dan color. É dicir, está mellor que azúcar? En un 1% sí. Non é que sexa un conto, ten cousas. Vale, é verdad que pola textura de máis, o tema da garganta, pois pode moitas veces alivia, pero que é azúcar, igualmente. Se foi a muller, está ali, diabética, non? Decía, a mel para diabetes que tal? Mal, é verdad, igual que azúcar. Claro, que ese é o tema. Pensade como se foderes diabéticos nese sentido. A mel está moi ben para consumir de vez en cuando, pero é azúcar. O tema do dátil, aí hai un problema, vos sona o tema do real fooding, estas historias. Decían, azúcar leva pasta de dátil. E poden poñer, isto sí que pode pasar, vale, que atopedes nunha lista de ingredientes, pasta de dátil. Non pon azúcar. Porque existe azúcar de dátil. Hai varios produtos no mercado ahora mismo que poñen delante, sin azúcares ni edulcorantes. E lle das a volta e ten 20 gramos de azúcar. Perdón? No. Sí, perdón, añadidos sí, pero claro, pero ese é o tema. Sin azúcares añadidos nin edulcorantes. E diste, vale, que é a pasta de dátil? Por que está aí a pasta de dátil? Está para edulcorar. É azúcar. Pero a diferencia é que podes extraer azúcar de dátil ou moler dátil e facer pasta, pero sigue sendo igual. O dátil que ten? Azúcar, punta pala. Entón, entre botar azúcar e botar dátil hai unha diferencia. O dátil ten un pouco de fibra, ten máis vitaminas. Está mellor? Poderíamos decir que sí, pero a fin de contas, se atoparas un produto como estos con 18 gramos de azúcar e aquí pon pasta de dátil, é mellor que este? Seguro. É mellor que o que non leva azúcar? Non. Sigue tendo azúcar. Vale. Entón, este tipo de bollería, a fit ou estas cousas así, bueno, poden ser un sustitutivo de outro que este
Sí, pero entre se me ocurre un produto que é crema de cacahuete a base de, crema de chocolate a base de castañas. Bueno, é mellor que a nocilla, seguro, pero ti se queres nocilla e comes a outro sabe igual. Pois non sei, igual non. Se che vale, mellor idea, sí, vale. Se queres un día comer un bocata de nocilla, pois igual é mellor que comas o que queres e non que estés co run run e ao final comas todo o bote do outro, vale? É dicir, moitas veces nos queremos enganar coa bollería fit, etc., para un consumo máis recurrente. Sigue sendo algo máis saludable, pero para un consumo ocasional, vale? Entón, é importantísimo eso. Sí, sí, por supuesto, pero hai que pensar que a crema de cacahuete que é asa punta pala, é dicir, está moi ben, oi, cojonudo, pero o problema é se non tes un gasto enerxético, o que falábamos antes, se non nos movemos moito, se non facemos moito exercicio, un día podes comela, se comes todos os días, e canta comes, porque claro, eu coñezo xente que bota unha cucharada de postre, pero hai xente que bota medio cuenco, non? Entón, claro, o problema está aí, quero dicir, é algo moi saludable, pero nun consumo enerxético alto, porque non deixa de ser unha grasa, o que falábamos das noces, vale? As noces, 100 gramos de noces, todos os días, eu coñezo xente que as consume, e atopo xente que as consume, mal. Como moi ben, pero dende que como mellor, engordo. Que comes a media tarde e a media mañá? Yogur, fruta, frutos secos, canto, 50 gramos. O día? No, 2 veces. 600 calorías máis. Claro, como mellor? Sí, son alimentos de calidad. Cantidad errónea. Vale, co crema de cacahuete pode pasar o mismo, é bastante habitual, sobre todo en xente joven que empeza a facer deporte, tema fit, tal. Crema de cacahuete, ben, de feito, ahora hai unha desgrasada. Pois, bueno, para un consumo máis recurrente mellor, porque é menos calórica. Que pasa? Que tamén perde esa grasa de calidad que pode ter o cacahuete. Entón, ben, mal, bueno, é dicir, para un consumo máis habitual mellor, porque non vas a cometer un exceso tan grande, pero perde propiedades. A stevia, que me decían, volvemos ao tema dos edulcorantes, vale? A stevia, sí, glucósidos de esteviol, segue sendo outro edulcorante máis, vale? É mellor, se vendeu que sí, pero que realmente, por qué? Porque temos demonizados outros edulcorantes, e non ten por qué, quero dicir, é outro edulcorante máis. Sigue tendo unha afección a nivel de gusto, sigue tendo unha afección a nivel de flora digestiva. O único edulcorante que podría decir, se me de equivocarme, que é mellor a nivel de saúde sería a tagatosa. Non a vades a topar, en internet únicamente, vale? A vende a marca Tagatese, porque é unha patente. Agora penso que hai algunha máis. É un subproduto da leite que non ten lactosa. Bueno, estaban buscando un produto para mellorar a glucemia e atoparon un edulcorante, vale? Empezaron a vendelo moi caro, ata fai pouco se vendía en polvo como azúcar. A ventaxa que ten é que en relación a outros edulcorantes sería igual que o azúcar, collerías cuchara, botarías azúcar, o sea, o uso é igual, poderías utilizalo en cociña, etc. Para postres de diabéticos ou fit, etc. se utilizaba moito. O problema, precio, é que ata fai pouco ti comprabas un paquete e viña tagatosa, 90%, 10% sucralosa, pequeniño, e poñía un 16 ou un 8, que era a relación entre cucharadas de azúcar para un postre, por exemplo, as que tiñas que botar de tagatosa. Agora non é así. Cambiou a cor do envase, isto é importante tamén. Cando cambia un envase, miradeo. Porque ou vai a cambiar o precio pronto, pasou cos yogures naturais de Clesa fai pouco, cambiaron envase, verdad? E subiron 30 céntimos, 40 céntimos. Outros, cambiou o envase, cambiou o contenido. O yogur de vainilla de Larsa aquí non cambiou, pero noutros sitios xa ten outro envase diferente e a composición non é a mesma xa, vale? Mira, cantos consumides Lars? É un yogur moi habitual, verdad? O probache de seguro algunha vez, vale? Cal vos gusta máis? O cal é o máis rico? Sen trozos, hai que decir, de vainilla. Vale, eu tive un profesor que participou no desarrollo desos yogures, vale? Un día nos colleu e nos dixo: cantos consumides Lars? O mesmo que acabo de facer eu. Dixo: podo acertarse medo a equivocarme, o porcentaxe de, bueno, a partir do porcentaxe que vos gusta máis un yogur. E o escribiu, nos mandou votar, puxemos os papéis ali, e antes de lelos puxo vainilla. O abriu e o porcentaxe era máis alto todavía do que decía el. A diferencia, todos os yogures de Larsa, falamos non dos modernos, con trozos e demais, falamos da gama básica que había, os que levan sendo iguais todavía, levan leite semidesnatada, no que é natural. Nos que non son naturais, normalmente é leite semidesnatada, levan azúcar, tal. O de vainilla leva leite inteira, pero que ademais leva nata. Vale, pasamos. Se non recordo mal, claro, está moito máis rico, evidentemente. Se non te gusta a vainilla, non, pero, bueno, o tema ten, penso, de memoria, que ten 3,8 gramos de grasa por cada 100, e os outros tenen 2,3 ou 2,4. É casi o doble. O azúcar é igual, vale? No novo, se buscas por internet, aquí non os venden todavía, pero eu vi un envase novo de Larsa que ten todavía máis grasa e pasa de 12 e pico a 14 de azúcar, todavía máis.
Pero ese aquí, por sorte, todavía non hai. Pero o problema está aí. Eso fai Larsa, que é unha marca que non teño nada en contra, de feito me parece super sincera, ti entras na súa páxina e ten todos os datos de todo o que queiras, podes buscalo. Hai outras, Danone. Vete á páxina de Carrefour e busca datos, porque en Danone non vas a topar nada. Claro, é unha páxina moi sincera, pero hai que ler o que se come. Sí. Mira, eu compro un azúcar non para tomar Sí. todos os días, para facer un biscoito na farmacia, que lle chaman sucralín. Sucralosa. É baixo en calorías. Sí. Ese que tal é? Bueno, Hai que botar pouco, que sí, endulza moito. É outro edulcorante máis, é sucralosa, seguramente. A sucralosa é un edulcorante que non está mal, pero volvemos á mesma dinámica de todos os edulcorantes. Os únicos edulcorantes diferentes, quitando igual a tagatosa, serían os que acaban en ol. Maltitol, xilitol, sorbitol, glucósidos de stevia aparte, que acaban en ol. Todos esos, se teñen alguén chicles, pode ler a parte de atrás e vai a velo seguro, se tedes... veñen en moitas cousas. Todo o que é chocolate sin azúcar, pero é dulce. Isto é fitness, todo o que é chocolate sin azúcar, barritas... ol, acaban en ol. E de feito moitos na tabla poñen aquí polialcoholes, o de los cuales polialcoholes. Os polialcoholes ou azúcares de alcohol non teñen que ver co alcohol, nin co azúcar. Son edulcorantes, pero son fermentables. Eu, particularmente, con máis de 14 gramos, teño un problema de gases, de diarrea, diría, preocupante. Probablemente a maioría dos que estades aquí os pase o mismo. Moitas veces non o sabedes. Sabedes que os chicles POM pode producir efectos laxantes. Contén unha fuente de fenilalanina. Xilitol. Normalmente xilitol, pero normalmente unha mezcla. Os edulcorantes, quitando que o botemos nós, como fai vostede, suelen venir mezclados, porque os edulcorantes non son dulces como azúcar. Son moito máis dulces, pero teñen notas, eu non teño un paladar de esparto, vale, pero se tiverades alguén que teña un catador e demais, veríades notas metálicas. Claro, se eu son o señor de Coca-Cola e vendo Coca-Cola con azúcar, 30 gramos de azúcar, 33 gramos por lata, ou Coca-Cola 0 gramos de azúcar. Pero ten que saber igual, porque senón non vendería Coca-Cola. É o que quere vender, obviamente, non? Por lo tanto, a Coca-Cola leva 3. Leva aspartamo, leva sulfato de potasio, leva outro máis que ahora mesmo non recordo, pero leva 3. Por que leva 3? Para que sepa igual, para buscar o punto máis similar. Non sei se algún aquí pensa que diferencia Coca-Cola 0 de Coca-Cola inteira, pero aquí hai alguén que sabe que non a veía diferenciar. Eu fixen a proba en casa, fixen a proba con amigos, é unha aposta que fago nos bares e cando fago non pago. Vale. Se poñedes as dúas no mesmo vaso, co mesmo xeo, etc., non vades a encontrar 1% de xente igual, se coñedes algún amigo catador, pois igual sí. Non o vades a diferenciar. Eso pasa. Eu fixen a proba na casa Coca-Cola, Coca-Cola normal, Pepsi, Pepsi 0. É dicir, non acertaron ninguna. Ninguna. É dicir, é o que acertou a 50%, cando pos 3, non acerta cal e cal. Saben diferente, vale, cuál es cuál? Non aciertas. Non aciertas porque a marca o que busca é que sepan igual para poder vendelas. Senón non a van a vender. Entón, iso é importante. Quer dizer, o tema dos edulcorantes pode estar moi ben no seu caso, porque a nivel de diabetes é unha vantaxe enorme, porque non vas a ter un problema de saúde por consumilos, quer dizer, quitando o tema digestivo, pero en xeral, abusar de edulcorantes é algo malo. Igual que no azúcar, a recomendación sería reducilo. Se podedes tomar o café, alguén que lle bote azúcar ao café, levante a man. Vale. Vale, ¿cuánto le echa? Poco, ¿cuánto? ¿Cucharadas o sobres? Más o menos. A ojo. ¿Pero cuántas? Una, vale. Pode probar, a que lle fagan un café. ¿Perdón? Pero ti non botas azúcar. Me está haciendo trampas, A ver, eu tamén tomo unha taza de Vale. desayuno. Bueno. Vale, mira, se bota unha, pode facer esta proba na casa. Se alguén lle fai o café, sen decirlle canto lle bota, e un día lle bota unha, e outro día lle bota pouco menos, outro día lle bota máis, mire se diferencia. Porque moita xente bota por inercia. Cando botamos 1 a 2 cucharadas, sexa azúcar, sexa sacarina. Vale, eu teño exemplo na casa, alguén que bota 2 pastillas de sacarina. Ahora non usa sacarina, usa tagatosa, que endulza máis. Bota 2 pastillas. Claro, lle botas un día unha, verdad? Lle botas un día unha e non se entera. Pero cando empezas a rir e tal, di, isto non sabía igual. Claro, entón xa non deixa que lle faigan un café. Vale, consecuencia, está gastando o doble do que podría gastar, porque podría botar a mitad. Se foran azúcar, o mismo, estaríamos botando a mitad de que vai a ser máis saludable e non nos vamos a enterar. Sempre hai un límite no que podemos baixar, sempre botamos de máis, normalmente. E hai outra cousa, decía, o paladar se educa. Se botamos agora 2 cucharadas, igual dentro de un ano podemos estar botando unha. De feito, hubo cambios, non? Por exemplo, por acordo a industria... Sí, problema. Sempre se di que sobran funcionarios. En este caso faltan. Non existe control.
O problema é que non existe. Quero dicir, en panadería, dentro do ano 2019, se firmou un convenio polo que iban a baixar 2 gramos de sal no pan en 10 anos. En 10 anos, 2 gramos, pensades que é algo que vamos a notar? É imposible. Quero dicir, llevamos quitando un poquinho... Non se está a facer en moitos sitios. En industria, digamos, pan Bimbo igual sí, pero en panadería non. Por qué? Porque quen vai á panadería? Vai alguén á panadería a controlar esas cousas? Non, que non hai xente, non hai unha capacidade. Vai un inspector de higiene a ver que todo este limpio e que non nos envenenen. De vez en cuando. A mí me veo o traballo un inspector de sanidade e eu non vendo nada. Chegou ali, es que isto non é unha tenda. Bueno, pues nada, todo correcto. Pero, claro, alguén veu a preguntarme se lle botaba sal, azúcar ou café. Non, quero dicir, que non hai. Entón, claro, a industria ven, quero dicir, é moito convenio, hai moitas pautas de autorregulación, a publicidade se autorregula, estas cousas, pero logo vas á bollería e volvendo os nenos, que ao final é o principio de todo, encontras galletas de dinosaurios avaladas por la Fundación Española de Pediatría. Teño unha foto que puiden poñer, pero non a poño por motivos de que non me denuncien, que se firmou esta semana. Esta semana Pan Rico firmou un acordo con, non sei se foi a Asociación de Cardiólogos Españoles, e salen na foto firmando e pon Pan Rico e salen uns donos. Por exemplo. Sí, sí. Vas á cafetería e ves Impera, non? Sí, pero mira, hai varios problemas. As concesións, moitas veces, outra, o tema de que cando vas ao hospital, aí podes justificalo. Ti se vas ao hospital é por algo malo, normalmente. Podo justificar que se vendan algunhas cousas que en algún momento a nivel psicolóxico podan aportar algo. Vale? O problema é cando é o acompañante, tes unha máquina ali, e tes que comer ali meses e meses, e comes sándwich, e comes, hostia, que ao final tes un problema, acabas co problema ti, porque o que hai ali mal. E se traballas ali todos os días, igual, ao final vas ali e que comes? Ás 3 da mañá. Que comes? Galletas, patatas, claro, non tes unha mazá, quero dicir, pero eso pasa nos colexios, pasa nos institutos. Eu daba unha charla nun instituto e decía, non, é que na máquina, bueno, lles prohibiron poñer Red Bull, menos mal. Menos mal, de feito por lei, en teoría, va a prohibirse a venda a menores en Galicia, non sei cando entra, porque isto xa se firmou, pero eu sigo vendo. Eu estudiei en NEDA, como decía antes, eu no instituto na porta había un taller. A día de hoxe hai unhas máquinas destas de vending, onde estaba o taller, eu un día pasaba en bicicleta por ali, casualmente, eu recordo que a xente salía a fumar. Estaba mal, evidentemente, pero a xente salía a fumar, saltaban o muro e salían a fumar. Polo mesmo sitio que salían a fumar, o día que pasei, vin un rapaz sair, ir á máquina, comprar Monster, Red Bull, o que fora, e pasar latas para dentro. E decía, hostia, como cambiaron os tempos. É mellor fumar? No, vale, evidentemente no, pero que non xustifico ninguna nin outra. Quer dizer, eu o falaba cunhas nais fai pouco e lle decía, ti pensas que a solución é que a proíban nos menores? Sí, decía, o tabaco leva prohibido en menores antes de que eu nacera. E os menores fuman. O alcohol. O alcohol leva prohibido en menores, que non sei os anos, pero vos saberedes, antes de que nacera eu, cantos menores beben? Quer dizer, probablemente os que estamos aquí de menores beberíamos todos algunha vez, prácticamente. Quer dizer, o problema penso que non é a prohibición, é ensinar, é convencer. É máis complicado, sí, pero bueno, aí estamos. Última pregunta. Sí. Nada. Pois vou cobrar o mismo, non? Non se preocupedes. Sí. Se non resolvemos despois, sí. Dime. Nada, tranquila. Se non o falamos na porta que non pasa nada. Sí. Es conveniente o recomendable comer 5 veces al día. Me refiero a sí. Comer no. Sí, hacer 5 ingestas, sí. Desayuno, media mañana, comida, merienda, cena, sí. Carvalho para a seguinte charla, tío. Sí. No. Pode estar ben. É saludable? Sí. É a única opción saludable? No. É mellor que facer 3? Tampouco. Excepto en diabéticos, e sí que se recomendaría 5. Pero en xeral se pode... Logo falaremos do intento, de cousas... Podemos falar de moitas cousas desas, pero sí. Pero eu quero, por favor, na que nos leas menús para poder incluir todo eso relacionado. Vale. Porque eu sempre digo, eu se nacera rica estaría delgada. Porque como a mí non me gusta comer, eu como de todo. Sabes que pasa? Se me pede preparar a ración e a comida, eu sería feliz. Sí, pero mira, o tema de non é máis barato comer mal. No, rica porque unha persona Eso? paga. Bueno, sí, claro. Claro, sí. É como Cristian, que claro, o nutricionista do Madrid, que era cociñeiro tamén, chegaba ali e cociñeiro. Claro, sí. Me acabas de dar unha idea de negocio. Igual en Las Rozas pega, pero aquí penso que non vai a... Bueno, non te deixamos
Nada, nada. Eu me lío aquí. Sí, falo. Pois emprazamos, mellor así, a ver. Sí. Mira, xa casi digo, en outubro vamos a empezar con nutrición, antes en que empece o Nadal e todo eso. Oye, boa fecha. Non ven ninguén, pero antes de Nadal, outubro todavía vemos con verano, ¿no? Sí. A mellor época. Está claro. Nada.